exige a Diputación, polo tanto, eso no que sería o punto terceiro. O punto cuarto, pois era sobre a obra das Rabaleiras en Palmeira, que se exigía a disponibilidade dos terreos. En aquel momento non estaba todavía firmado no notario esa cesión, xa foi enviada. A siguiente, que era no lugar das Barrosas, pois había unha partida que era a tanto alzado, lógicamente nunha obra subvencionable, todas as cuantías ou todos os conceptos deben ser subvencionables, por tanto, tamén se corrixeu. E a última era un erro na estrada que vai de San Roque de An Pequeno e 14 pavimentacións máis, un erro material na transcripción. Entón, se algún grupo quer intervir, pode facelo, se non é así, pasamos a... Sí, señor Vilas, é a palabra. Moitas gracias, boas tardes a todos. Señor alcalde, por segundo ano consecutivo temos que enmendar deficiencias dos proxectos enviados á Diputación Provincial da Coruña e solicitamos desde aquí que sexan revisados adecuadamente a tenor das bases que impoñen para evitar estas devolucións e ratificacións en anos posteriores. Moitas gracias. Gracias. Pois así é, señor Vilas, pero en algún caso fais intencionadamente, porque senón non podrían entrar en data. Polo menos, se non ten a disponibilidade, mándase sin a disponibilidade, e cando lle piden xa ten un. Por lo tanto, en algún caso eran actos concretos, en outros, bueno, como ves, son cuestións menores, non? Pero así é. Entón, se lle parece, pasamos á votación da ratificación do decreto, neste caso, das deficiencias do proxecto da Biblioteca Municipal. Votos a favor da ratificación. Unanimidade. O seguinte é a ratificación punto 4 do que era a estación de bombeo e de saneamiento nas Rabaleiras. Votos a favor. Unanimidade, gracias. O punto 5 era a subsanación dos erros do pozo de bombeo no lugar das Barrosas en Carreira. Votos a favor. Unanimidade. E o punto 6 era o proxecto denominado pavimentación de camiños no Concello de Ribeira, camiño da estrada San Roque de An e outros 14 máis. Votos a favor. Tamén unha unanimidade, gracias aos presentes. E pasamos tamén, se lle parece, a aprobación ou discusión conxunta os puntos 7º e 8º, da que a votación facerémola por separado, que ten ca aprobación da devolución da fianza á empresa Jesús María Lijó Ajeitos para responder do contrato de mantenimiento da iluminación pública municipal. En este caso é a garantía provisional e definitiva, e unha segunda que ten que haber con unha modificación do contrato, que é que ten que ver pois co punto votar. Pasaron todo o que son os informes técnicos oportunos e, polo tanto, estamos na disposición de poder devolver esos avales, que supoño que a esta, como a calquera empresa, pois ben lle vai. Que así sea. Se algún grupo desea intervir. Sí, señor Vilas. Moitas gracias, señor alcalde. Vistos os informes favorables tanto dos técnicos como da intervención do Concello de Ribeira, desde o Grupo Socialista imos a votar. Gracias. Entón, se ningún grupo máis desea intervir, pasamos á votación dos primeiros dous puntos. O 7º, que é a aprobación da fianza depositada por Jesús María Lijó Ajeitos para responder do contrato de mantenimiento da iluminación pública municipal. Votos a favor. Unanimidade. O punto 8º, que é para a mesma empresa para responder do contrato de concesión para a xestión do servicio de mantenimiento e conservación da iluminación pública municipal do Concello de Ribeira. Votos a favor. Tamén unha unanimidade, gracias aos presentes. E pasamos para o que é o expediente de licitación para a concesión de varios postos locais no mercado municipal. Bueno, como ben sabe, a concesión é un asunto plenario, este é o órgano de contratación, e, polo tanto, a proposta da mesa de contratación é admitir a un solo dos concursantes, porque foi o único que cumpleu os requisitos. Algún deles son defectos na propia presentación da oferta por non estar suficientemente acreditada, basicamente por faltar os requisitos formales da firma, e a outra das empresas porque
algunha das, digamos, prescripcións que debían ir no segundo dos sobres xa as fixo no primeiro, polo tanto, é causa directa de exclusión, e o que aquí se pretende é darlle o visto bo á empresa que superou nun dos locales todos os requisitos, e, bueno, resumindo, o que se pretende, vendo que hai, pois, interese en ocupar todos eses postos, volvelo a sacar a licitación, polo mismo plazo para outra vez, que creo que era de un mes, esperando que veñan bastantes máis, porque na primeira ocasión, pois, nos servicios de contratación se presentaron algunha empresa con interés que despois, posteriormente, manifestaron algún por preguntas que se lle fixo de que non tuveran tempo a facer, digamos, un proxecto e unha oferta concreta. Por lo tanto, esperamos que os que xa se presentaron unha vez volvan a facelo e aqueles que tiñan interés e que igual non tuveran o tempo suficiente de estudio podan volver a facer. Os grupos que deseen intervir. Señor Vigas. Moitas gracias. Bueno, visto o expediente de licitación para a concesión dos varios postos ou locais no mercado municipal de Ribeira, desde o Grupo Socialista imos a votar a favor. Gracias. Entonces, se non hai máis intervencións, pasamos directamente a votar a proposta da alcaldía. Votos a favor. Son unanimidade. Gracias. Pasamos ao punto 10º, que é unha proposición do BNG presentada por José Antón Parada Fernández, interesando un acceso seguro ao Parque da Parroquia de Castiñeiras, sito na antigua conserveira. Ten a palabra, señor Gómez. Aí, que o vai a levar. Sí, son eu. Pois, ten a palabra. Perdón, señor Alcalde, moitas gracias. Son eu. Bueno, de Xosé Antón. Claro, Xosé Antón, ele é Antonio, eu son Antón. Pasamos a palabra. Ben, a moción ven a conto, ven sobre todo dos problemas das deficiencias que se notan no parque de Castiñeiras, lugar, o sitio onde antes estaba a antiga conserveira, hai un parque aí, entonces nota unha serie de deficiencias que a xente dali me levan pedindo constantemente. En primeiro lugar, o problema é o acceso. O acceso ten unha dificultade enorme porque está nunha curva, non hai beira-rúa pola parte de abaixo, ao lado do mar, e a parte de arriba pois non ten visibilidade para poder acceder a dentro. E o segundo problema que hai, que notamos aí, é un enorme socavón que hai entre o edificio de usos portuarios e a parte do parque. O problema do socavón non sería nada se estivese vallado, pero o problema é que non está vallado. Ademais, hai unha parte que é bastante insegura, xa que hai uns setos e non se ve nada do socavón que queda mesmo debaixo, e iso podería provocar en calquer momento unha caída dos rapaces que por ali andan a xogar, os cativos que andan por ali a xogar. Entón, neste sentido, o Bloque Nacionalista Galego pide o seguinte: dotar o tramo que vai do remate do paso ata a entrada do parque dun acceso acondicionado e seguro para todos os usuarios do parque e, en segundo lugar, baladar e sinalizar o profundo socavón que existe a entrada entre a rampa e o edificio dos usos portuarios. Hai unhas fotos aí que se ve o enorme oco que hai aí, e máis a parte de non acceso por a parte de abaixo. Mentre estaba eu ali, precisamente, sacando esta foto, un rapaz subiu por aí e tuvo que salir, porque viñen os coches, tuvo que salir todo ao lado do quitamedos por a parte de abaixo. É dicir, un peligro grande. Por iso me levou a facer esta proposición. Máis nada. Gracias, señor Parada. Grupos que desexen intervir, sí, señor Leiri. Boas noites, gracias, señor alcalde. Nós, a través do Grupo Municipal de PDR, vamos a votar a favor, pero tamén queríamos pedir unha cousa. Mesmo na zona onde fixaron o parque, en frente hai uns servos, que moito día que hai un rapaseño, que se podía meter ali unha valla, e tamén nos solicitan se se pode poñer un par de bancos. Moitas gracias. A que sectos se desecha? Fixaron ali frente onde está o parque mesmo. O chamoniño que cruzou e me pesou no centro. Gracias.
Señor Viles, ten a palabra. Moitas gracias. O tramo reviste moita peligrosidade para o tránsito peonil. Consideramos necesaria a actuación no lugar para que se garantice a seguridade vial. Moitas gracias. Gracias. Señor Afonso. Bueno, pues entonces explico yo. Vamos a ver. Esa carretera, como ben saben, é unha carretera que non é de titularidade municipal, é da Diputación. E, desgraciadamente, tamén un lugar por onde ten que transcurrir esa mellora ou esa beira rúa, pois pertenece xa á competencia de Porto. É dicir, o lugar por onde vai tampouco é nin da Diputación nin do Concello, vale? Entón, bueno, xa levamos tempo, xa incluso antes do parque, vendo a peligrosidade dese tramo, e negociando pois que se nos deixe ao propio Concello facer esa obra. Nestes momentos, bueno, decir que xa está o proxecto, que vai a facer a Brigada Municipal, que ten unha parte que é de obra directamente de cemento, a baldosa habitual, e por outra parte vai a ser pasarela de madeira. E aí vai a ir por dentro e vaise a facer todo o que vostede pide. Por lo tanto, tamén o noso grupo vai a votar a favor, pero ademais dicíndolle que espero que antes do verán que poda estar arranxado. En canto aos bancos estaban previstos, e o outro, o único, a ver, poñer algún tipo de balado se é que temos, porque teóricamente, bueno, salvo que un rapaz vaya moi deprisa, non debía furar os setos para ir a estrada, pero se xa un fixo, seguro que o fallou. Entón miraremos de ver de que forma podemos poder colocar unha alambradiña por fora, colocar algo, vale? Non habrá inconveniente tampouco en poder facer. Entón, se le parece, pasamos directamente a... Unha cousa, señor. Sí. Moitas gracias por a primorosidade en facelo, e somente tamén quería comentarlle que as alambradas que teñen os campos son baixas, e o que lle está pasando é que os rapaces salenlle todas as próteses e vanlle para fora. Entón, se de algún sitio se podía que levar as alambradas, as vallas esas, ou poñerlle algo por encima. A que está no campo? Que vai ao parque infantil. Sí, sobre todo que vai ao parque infantil. Aí xa non me comprometo, hai que mirar exactamente cal é a estrutura que ten e se aguanta algún metro máis para arriba, porque se non é peor o remedio que a enfermedade. Entón, se é posible, non é nada costoso. Se está observando eso. Se non ten o ancho e digamos, axeitado para poder aumentar, que vai a facer e bandear. Xa. Entón, bueno, vamos a mirar. Vale. Señor alcalde, é que hai unha zona que é especialmente peligrosa, que é a zona que dá lindeira co parque infantil, porque é un parque de meniños moi pequeniños, e os balóns de baloncesto, cando caen ali, poden crear problemas serios. Entón, por lo menos esa zona, para separar ben o parque infantil, as outras entrepistas, pois mira, pasan, pero ali é... Bueno, miraremos todo o que se poda mellorar, pois xa digo, o camiño xa está previsto, espero que o fagan este mesmo mes de xuño. Os bancos tamén estaban previstos, o resto non me parecen obras de tanta entidade como para non poder fazer, e se revisarán. Por lo tanto, pasamos á votación, votos a favor da moción do señor Xosé Antón Parada, entonces unanimidade. Pasamos ao punto siguiente, que é unha proposición do señor García interesando mellorar na rúa Agustín Fernández Toujo. Ten a palabra. Boas tardes a todos. Gracias, señor alcalde. Esta proposición do Partido Socialista enmarcase nunha política que temos de que hai lugares que están certamente abandonados, como é neste caso da rúa Agustín Fernández Toujo, que está casi no centro da cidade. Paso a dar lectura a misma. Ante os requerimentos e denuncias reiteradas polos vecinos da rúa Agustín Fernández Toujo sobre o abandono en que se encontra dita calle, este concelleiro persinouse no lugar para comprobar a veracidade das queixas. Unha vez ali, púdose comprobar o seguinte: a capa de asfalto está desgastada e presenta unha especie de deteriorado. Tamén se nos presenta discontinua na zona de estacionamentos.
na parte que está sin asfaltar e que sirve de aparcamento presenta desnivel respecto á capa de rodadura da vía, estando sin señalizar o sitio concreto de estacionamiento. Presenta un aspecto descuidado, sen dúbida, sin a debida suxección á acera. Tamén existe unha parte de maleza nun solar anexo, absolutamente descuidada, donde parece ser que tiña que existir un espacio recreativo destinado para os nenos. Dita rúa está situada no centro urbano da nosa cidade, entre as vías Cordieiro e Rúa da Barreira, onde existen varios estabelecimentos comerciais de importancia. Podes acceder á mesma a través da Rúa Cordieiro, tendo unha lonxitude aproximada de uns 120 metros e desemboca na actual Rúa da Barreira. Esta urbanización xa ten máis de 20 anos, estando completamente abandonada por parte da nosa administración local. En virtude de todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista do PSDG-PSOE insta ao Pleno da Corporación Municipal de Ribeira a adopción do seguinte acordo. 1. Que se proceda a asfaltar a zona de rodadura e a área de aparcamentos coa súa correspondiente sinalización en tipo batería, coa disposición do sentido único de circulación con entrada dende a Rúa Cordieiro. 2. Que se reparen as farolas dotándoas da suficiente seguridade, xa que non están fixadas ao chan. E terceiro, que polos servicios técnicos do noso Concello se efectúe un proxecto de pavimentación de aceras para a marxe dereita subindo e que se explore a posibilidade de ampliar a entrada desde a Rúa Cordieiro, así como ver a posibilidade de dotar dun espacio recreativo si ese solar fora municipal. Moitas gracias. Gracias, grupos que deseen intervir. Señor Rey. Gracias, señor alcalde. O Grupo Municipal de PDR vamos a votar a favor porque vemos que é unha obra necesaria. Como nos propuseron os veciños, que sea a entrada pola calle Cordieiro tamén. Gracias, señor Parada. Moitas gracias. Bueno, nós tamén vamos a votar a favor, pero propoñeríamos o seguinte, e é que o Concello non sabemos se o solar ese é privado ou é municipal. É privado, non? Claro. Entón, o problema é que se é privado, entón, habería que negociar. Entón, o noso grupo proporía que, en lugar de andar facendo, hai un parque ali ao lado, que se condicionase dun xeito de que se pudese facer unha especie de aparcamento disuasorio, xa que está preto tamén cerca do mercado, non? Entón, ali últimamente están metendo moitos coches e tal, pero así o show. Entón, se houbera a posibilidade, antes con o parque ou así, despois da mañano, pois, como temos outro parque xa ali ao lado, que é o Parque García Ballón, non vamos a estar facendo parquillos por aquí. Entón, eu creo que, hasta mellor, un aparcamento disuasorio sería moito máis efectivo. É unha proposta. Eu lle propoño outra cousa a todos os grupos. Vamos a ver, como ben saben, esa obra xa está adjudicada, está licitada, en concreto a empresa Eulogio Viñal. De feito, xa todas as que tiña que pavimentar pasou a motoniveladora. Por lo tanto, os dous primeiros puntos, eu creo que nos próximos 15 días deberán estar arranxados. E o que propoño no punto terceiro é que se temos disponibilidade, porque hasta onde eu sei, as dúas fincas que hai son privadas, unha foi vendida no seu momento, creo que nestes momentos é dun banco, porque hasta se non me sona mal, creo que no seu momento pideu licencia, entonces negociar e se efectivamente é posible redactar o proxecto técnico de ampliación e mellora. En función do que me digan, pois ali se podrá utilizar seguramente para aparcamiento porque non implica nada. Un coche que entra e o día que queira dispoñer o propietario dele sacar o coche nada máis. Entón, se lle parece, os dos primeiros puntos xa lle garantizo que están licitados e para facerse, e aprobar un tercer punto que sea facer as xestións para ver a posibilidade de ampliar entre a Rúa Escordieiro e a Rúa da Barreira, e se é posible redactar o proxecto técnico. Eu estou perfectamente de acordo, como ven no terceiro punto, eu digo que se explora a posibilidade, non o pido, nos outros dous sí, pero no terceiro pido que se explore esa posibilidade. Dado que ali hai unha floresta e unha maleza que presenta un mal aspecto, como usted sabrá, señor alcalde. Ali, que yo diga aos veciños, detrás o que provoca a maleza é Claro, por eso digo eu, unha calle, esta calle Agustín Fernández Oujo, que está en pleno corazón da nosa cidade,
pois é conveniente que, dado que queremos... O problema que hubo outras veces é que esa calle, se non me equivoco, ten un ancho moi grande, en plan general. Entonces, lévalle bastante. No sei, un momento, bueno, pues, non era posible acceder a esa cesión. Hoxe en día, pues, no banco falaremos, si é que do banco, eu estou falando, non vai a ser que eu me equivoque, pero vamos, o que creo que é así, e se é posible, redactamos o proxecto de ampliación e o uso dese solar, se é que non lo deixan utilizar, será para o que non lo permite. Eu tamén creo que o máis axeitado é intentar meter ali a 5, 6 ou 10 coches. Señor alcalde, eu tamén pido nesto que a boca de entrada deste Corrieiro En estes momentos, é un pouco angosto. ali o que fixemos é, como non vamos a tirar ninguna das dúas casas, por eso, como non vamos a tirar, o que se fixo foi prohibir o aparcamiento na parte cercana para que quede o ancho suficiente para pasar. En este momento... E tamén, se o facemos dunha dirección, evidentemente non hai o que sube ao que baixa que podría entorpecer a entrada e salida. Si se entra por Corrieiro e se sale por Rúa de Vareira con unha sola dirección... Eu creo que non é tanto problema, lle soluciona bastante o atallo a moita xente. Que ven desde Rúa Galicia, que en vez de ter que dar toda a volta ao ver por Rodríguez Bautista, que é unha calle na que a verdade cargar de tráfico non é bo, ou se non ten que dar a volta por Rúa de Pasto, co cual é un pequeno atallo só é de ver se ven ou non ven. É dicir, non ten tanto problema que agora eu creo que a última medida de sacar os aparcamientos dali, pois ese problema evitouse. Vamos a ver como funciona, se lle parece, e se non hai queixas e problemas, deixámoslo como está, se lle parece. O outro facémoslo o proxecto. Moi ben, pois, de acordo. Entonces, pasamos a votar no sentido de la disponibilidade de esos terrenos, en caso afirmativo, redactar o proxecto. Entonces, votos a favor da misma, tamén unanimidades, gracias a todos os presentes. E o siguiente é o punto 12, proposición presentada polo Grupo de Ciudadanos, por Juan José Chouta San Pedro, en relación á plataforma do vítima do Albia. Ten a palabra, señor Chouta. Buenas tardes a todos y a todas. La plataforma de víctimas del Albia 04155 lleva luchando por esclarecer las circunstancias en las que se produjo el desgraciado accidente del tren Albia 04155 con destino a Santiago de Compostela el 24 de julio de 2013. En este accidente, en el que murieron 81 personas y resultaron heridas otras 145, es el accidente ferroviario más grave de la historia de la democracia española. Dicha plataforma se constituyó con la intención de reivindicar la verdad y la justicia en sentido amplio, exigiendo también responsabilidades políticas por los hechos que rodearon al mencionado siniestro. Un suceso tan grave no puede ni debe quedar en el olvido de las instituciones públicas y de los responsables políticos, y por ello es necesario indagar en las causas y responsabilidades penales y políticas que pudieran derivarse de dicho accidente ferroviario. Al margen de las investigaciones jurídicas y las responsabilidades penales que puedan derivarse de ellas, las víctimas siempre han reivindicado la apertura de una comisión de investigación parlamentaria para depurar las responsabilidades políticas y en un ejercicio de responsabilidad es necesario dar nuestro apoyo a esta iniciativa, posicionados de su lado dándoles nuestro apoyo expreso. La plataforma Víctimas del Albia 04155 ha denunciado en reiteradas ocasiones la falta de sensibilidad de las autoridades y una incomprensible situación de desamparo que viola sus derechos más básicos como víctimas y familiares de este terrible suceso. Con esta moción no podemos reparar el daño inmenso que esas personas han sufrido. No podemos hacer justicia ni esclarecer la verdad de lo ocurrido, pero a través del consenso entre todos los partidos políticos con representación de nuestro ayuntamiento, es un acto de responsabilidad y de compromiso, contribuimos a reconocer y dignificar a las víctimas y familias del accidente ferroviario Alba 04155. Con todo lo anteriormente expuesto, el Grupo Municipal de Ciudadanos de Ribeira propone el siguiente acuerdo. 1. Dar apoyo expreso a la plataforma de las víctimas del Albia 04155. Y aquí quiero dar las gracias a los dos miembros de la plataforma de víctimas del Albia 04155 que nos acompañan hoy en este pleno, por su presencia. 2. Solicitar al Gobierno de la Nación que encargue a una comisión de expertos y técnicos independientes la investigación de lo ocurrido. Y 3. Solicitar al Gobierno de la Nación la apertura de una comisión de investigación en sede parlamentaria para establecer posibles responsables políticos. Muchas gracias.
Gracias, señor Chouza. Grupos que deseen intervir, señora García Poce. Moitas veces, señor alcalde. Bueno, IPDR vai na apoiar porque si algo ten claro é que cando pasa unha tragedia destas, os familiares das vítimas teñen que ter certo recoñecemento e, sobre todo, certa tranquilidade de pensar que fixeron todo o posible e que os demais ciudadanos, de alguna forma, pois apoyámolos para que conseguiran. Non hai máis que ver todos aqueles daquele accidente militar, señor alcalde, naquele tempo, cando a nova ministra de Defensa recibeunos, atendeunos e esclareceu o que había pasado fai tantos anos, a cara de satisfacción de dicir podemos entrar os nosos con tranquilidade porque alguén nos escoitou. Pois simplemente pedir que as vítimas do Albia ou os seus familiares sean achegados, darlle a mesma resposta de que se lles atenda, se lles explique que se vai a facer todo o posible para que non buscar as causas e que non volva a ocurrir. Nada máis e gracias. Gracias, señor Vilas. Moitas gracias. Desde o Partido Socialista tamén vamos a votar a favor do acordo plantexado, en concreto, sobre o apoio expreso á plataforma de vítimas do Albia, que se encargue a unha comisión de investigación do ocorrido sobre a apertura da comisión en sede parlamentaria para establecer posibles responsabilidades políticas. Quixera recordar aquí que hubo un afectado que era nativo de aquí de Ribeira e que desde o Partido Socialista sempre estamos a favor de resolver estes problemas e de coñecer a fondo cal foi a cuestión do accidente a maiores do posible negligente actuación do conductor. Moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, decir que me alegro moito de que o señor Juancho traiga esta proposición aquí, porque outra vez lle teño escoitado que non eran temas municipais cando traíamos cousas así. E quero dicir claro aquí que estamos aquí hoxe con esta proposición por un só motivo, é a negativa sistemática do Partido Popular e a veces tamén co apoio do PSOE nos diversos parlamentos galego do Estado europeo, onde o BNG ten feito un traballo moi intenso e meritorio por medio dos nosos representantes, Rosana Pérez, cando estaba, e Ana Miranda en Europa, que non sempre se negaron a aprobar o que aquí estamos solicitando agora. Dicir que hai xa, como saliu recentemente na prensa, 39 concellos en Galiza que teñen votado a favor, ou ben se teñen estido, e nós queremos que o noso concello se sume a esos 39. Por eso imos tamén votar a favor. Recentemente relativamente, porque vostedes saben que a Unión Europea dixo claramente que a Comisión de Investigación que fixera o Estado español non era independente nin analizaba as causas principais do accidente do Albia. E recentemente, fai uns días, como quen di, a plataforma de vítimas do Albia ten respostado aos argumentos que sempre serven o Partido Popular para manter a súa negativa a estes puntos. E que lle din? Pois lle din que se deixen de facer misturas entre as responsabilidades xurídicas que se dirimen nos xulgaos e as responsabilidades políticas que se dirimen nos parlamentos, que non mezclen o poder xudicial co poder legislativo nin co poder executivo. Están lembrando continuamente que vivimos nun estado no que hai, ou debería de haber, máis do que parece, a separación de poderes. Porque o que eles queren, o que quere a plataforma de vítimas do Albia é saber a verdade para que paguen políticamente, repito, os culpables. Sempre se lles acusou aos partidos políticos de que estaban
manipulando, que intentaban sacar partido da dor das víctimas, pero a plataforma tamén lle respondeu, e voulles ler textualmente o que dixo. Que ninguén os manipula, nin utiliza a súa dor, posto que eles non o permiten. Que quede claro. Son eles os que non permiten que ninguén os manipule nin que xogue ca súa dor. Hoxe trae esta proposición Ciudadanos, outras veces ten levado o BNG, outras veces ten levado outros partidos, e todos coincidimos na necesidade de que se aprobe, e nós imos a votar. E eu, e o noso grupo, o que agarda é que hoxe vostedes, señores do Partido Popular, voten a favor tamén con nós, e que, por favor, non volvan aos vellos argumentos dos cuales eu acabo de enumerar aquí algúns. Por eso, a nós nos gustaría que houbera unanimidade, e lle pido a todos os grupos, e tamén a xente dos grupos non adscritos, pois que voten a favor, e que votemos todos unánimemente a favor desta proposición e que nos unamos a eses 39 concellos da Galiza que afectan xa a máis de 1 millón de persoas que votou a favor desta proposición. Moitas gracias. Gracias, señor Cobas. Señora Pousa. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Ben, o noso grupo tamén vai a apoiar esta iniciativa presentada polo grupo de Ciudadanos. Señor Chouza, queremos nós primeiramente, pois, mostrar a nosa solidaridade con todas aquelas persoas que perderon a súa vida e outras que resultaron tamén feridas naquel triste 24 de xullo de 2013, un día que, si cabe no noso pobo, é un día tristemente recordado por estarmos tamén ese día cunha celebración. Dito isto, quero deixar aquí claro que non é convinte mezclar cuestións e que, por un lado, están as responsabilidades que se deriven despois de todos os procedimentos judiciais, esas responsabilidades penais correspondentes, e outra cuestión é todo aquilo que poda dirimirse no ámbito político que nada ten que ver con esa cuestión a que facía referencia o señor Vázquez Cobas de independencia de poderes, é dicir, os poderes si teñen que ser independientes e, dende logo, que a creación dunha comisión de investigación no ámbito parlamentario pois nunca vai a ter esas responsabilidades penais como as que derivan das actuacións judiciais. Ben, nós pola nosa parte non temos inconveniente ningún e a máis temos, digamos que interés no momento en que temos veciños de Ribeira pois afectados por este triste e lamentable suceso, así como tamén temos outras persoas que tamén son membros, eran cidadáns desta comunidade. Por lo tanto, decirles que vamos a apoiar e mostrar pois a nosa solidaridade e o noso apoio cas vítimas deste tráxico accidente. Gracias, señora Pousa. Señor Chou. Bueno, antes de nada, por supuesto, dar las gracias a todos los miembros de los diversos partidos que van a votar a favor de esta moción. Pero que me gustaría hacer una pequeña puntualización a un comentario que ha hecho el señor Cobas. Vamos a ver, creo que el señor Vilas y Herminia también lo ha dicho, esto no es un tema nacional. Sí lo es, pero también afecta, obviamente, a Ribeira, porque hay afectados en Ribeira. Por lo cual, hacer ese tipo de comparaciones no me parecen de recibo. Creo que, y estoy muy contento de que esta moción salga adelante. Como tú bien has dicho, señor Cobas, es cierto de que esta plataforma no quiere ningún tipo de politización y es cierto que en algunos sitios lo ha llevado el BNG, en otros sitios lo ha llevado el PSOE y en otros sitios nos ha tocado llevarlo a nosotros. Por lo cual creo que es el momento de unirnos en estos temas y no hacer comentarios que no vengan a cuento en este momento. Muchas gracias. Gracias. Yo simplemente para rematar, pues decir que yo creo que lo que son las instituciones públicas no estuvieron a la altura de lo que fue la respuesta, yo diría, de los primeros días, lo que fue la respuesta de los vecinos de Ambrois, lo que fue la respuesta de todos, yo creo que en general, de toda Galicia, que
pois con esta aprobación plenaria eu creo que ainda que de forma tardía facemos unha pequena reparación e xusticia cos familiares das vítimas e cos que todavía son afectados. Simplemente comentar por algo que decía o señor Cobas, que a min a veces ben o sabe o que si me preocupa ou non me gusta discutimos en este pleno cos argumentos dos nosos compañeros de Santiago, de Madrid, de non sei que. Porque cando menos o meu grupo pode estar en moitísimas cousas de acordo, ou no 99% de acordo con o noso grupo, senón evidentemente non seríamos do partido que somos, pero a vez temos unha independencia cando se trata de defender os temas de Ribeira. E iso se fai que en moitísimas ocasións estemos en contraposición ao que poden pensar outras esferas competenciales do noso partido, no ámbito galego ou no ámbito estatal. En este caso, eu volvo a repetir, creo que as institucións onde tiñan que acordar o que se solicita este pleno, pois non souberon estar á altura do que realmente un accidente daquela magnitud, os danos daquela magnitud nas familias, pois se seguían. Espero que os que aquí representan hoxe a plataforma, pois teñan constancia do apoio deste Concello e o sentimento de agravio que creo que se causou, que ainda que non este suficientemente reparado, creo que este pleno, este Concello está á altura do que se nos podía seguir. Así que a todos os que manifestaron a súa postura favorable, eu tamén yo agradezco, e espero, como dixo xa algún portavoz, pois que sea unánime. Sendo isto así, pasamos a votar a proposición do señor Chouza San Pedro. Votos a favor. Unanimidade, moitas gracias a todos. Pasamos entón ao seguinte punto, que é unha proposición da señora García Pos en relación a que o Concello deixe unha parcela para cultivar a persoas tuteladas pola Cruz Vermella. Venga, a palabra, señora. Moitas gracias, señor alcalde. A verdade é que cando me propuseron esta lei unha alegría, porque dixen, bueno, vamos a deixar de pedir parceliñas para facer aparcamientos disuasorios e vamos a facer outra cousa que pode ser moi rentable e moi boa para as persoas. A Cruz Vermella está facendo unha serie de cursillos e de impartir coñecementos a un montón de xente. Moitas xa están en exclusión social e outras están en riesgo de estalo. A verdade é que a mí me parece, quizás por unha deformación profesional, que todo aquilo que se paga para enseñarlle a xente a nutrirse, que aquí utilicei a palabra comer, pero sabedes que se pode comer e nutrirse mal, que é unha cousa positiva e que ademais é unha forma de enseñarlle a optimizar mellor os recursos dos que poden dispoñer. Cando eu leo ou sinto que hai que dar máis frutas e máis verduras para que os nenos estén ben alimentados e incluso as familias, que iso é igual a saúde e a durar ou vivir máis anos, sempre digo que as frutas son caras e as verduras son caras. Cando é unha familia onde os membros están en paro ou algún deles está en paro, é moi difícil, é máis barato darlle outro tipo de alimentación que non é a que lle favorece e, sin embargo, carecer de poder darlle esa alimentación polo precio que teñe. É outra desas cousas que é da hipocresía política, non? Que non hai un control sobre o precio que pode ter as verduras, sobre o que poden ter as frutas para abaratalas e que todo o mundo se poda nutrir polo aporte que dá. Entón, cando de alguna forma me fan chegar a necesidade de, si se pode, crear un horto urbano para que estas persoas o traballen e poden dispoñer de verduras, a mí parece unha boa idea, porque creo que sí se pode facer e incluso se non houbera parcelas que o Concello pudera negociar con seu, pero que calquer agricultor que se falara con ele, que hai moitas leiras abandonadas, permitiría facelo a cambio de mantelas limpias. De momento nada máis, señor alcalde. Gracias. Me presentan unha emenda, teñen conocimiento os grupos desta emenda? Sí. Quere que conteste xa? É que non sei se contesto ou contesto ao final. Cando queira. Ahora. Pois se contesta ahora, adiante. Ben, mire, IPDR está de acordo con que pode haber moitas máis hortas urbanas, ao final vamos a ter un tipo de hortas, pero bueno, pero neste caso, como é algo que me pideu a Cruz Vermella, eu son das que opino que con moita vaca pouco apreta.
Eu non acepto, señor alcalde, eu non sei se os demais o van a aceptar, porque este é un tema exclusivo da Cruz Vermella. Ahora, o grupo do BNG pode traela no próximo pleno, que eu vou apoiar como apoiei esta, pero quero separarla porque isto é algo que me pideu a Cruz Vermella e non quero mezclar con outras cousas, nada máis. O resto dos grupos que deseen intervir. Señor Chonce. Sí, bueno, nada más añadir que vamos a votar a favor de la moción de IPR y nos vamos a abstener en la moción del BNG porque entendemos que esto, como bien ha dicho la compañera de IPR, se merece un poquito más de ampliación y que se lleve en otro pleno, pero como una moción normal. Hoy toca lo de la Cruz Roja porque es una cosa que se ha solicitado y la próxima vez cuando lo traigan, pues obviamente nosotros votaremos a favor de todo eso. Gracias. Moitas gracias. Bueno, nós tamén estamos a favor desta proposición. O que sí queríamos é que esas persoas ou a entidade Cruz Vermella suscriban un contrato co Concello por un tempo e finalidade concreta. O sea, consideramos que debe haber unhas condicións obrigatorias de cumprimento. Moitas gracias. Nós estamos de acordo, nos parecenos ben que a Cruz Vermella, o sea, que se dote para a Cruz Vermella, pero non é, eu creo que, señora Posi, non é incompatible unha cousa coa outra. Isto é unha ampliación máis. É dicir, nós o que solicitamos é que se faga un proxecto máis global, que se meta eso, que se solicitou, pero que se meta dentro dun proxecto moito máis global, que sería eso, unha serie de hortas urbanas municipais dotadas e tal, e que habería moita xente, non somente dos que propoñen a Cruz Vermella, que o poden solicitar. Solamente lle pedimos eso. Pero, bueno, se ustedes é encadir un punto, porque o outro non saca unha cousa, non saca da outra. Para mí, sí. Sí, que é o que saca? Meu compromiso coa Cruz Vermella. Ese é un tema para... Nós temos todos, señora. Non habrá debate entre... Non, pero bueno. É imposible. Temos todos. Bueno, mire, pois bueno, traeremos para a próxima pleno, como usted me pide. Vale, moitas gracias. Señora Pereira. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Este grupo de gobierno, señor García Pasos, vos está totalmente a favor de este tipo de propuestas. Toda ayuda es poca para estas familias con pocos recursos, personas en exclusión social o riesgo de exclusión. Y estoy totalmente agradecemos el deseo de toda la corporación municipal en hacer esta demanda. Esta demanda, pues mire, ya pudo ser tramitada si dicha asociación se hubiera puesto en contacto con el Concello. Como ya sucedió, aquí tengo la documentación, en el caso de la Asociación Cultural y Agropecuaria Sachos Arrua, a los que se les cedió una parcela de forma gratuita en régimen, señor Vilas, en régimen precario en terreno público municipal en la parroquia de Artes, parcela 123 del polígono 840 denominada Pedra Furada. Esta cesión ya se hizo, como bien le digo, aquí tienen la documentación, a esta asociación agropecuaria Sachos Arrua. Los terrenos a los que usted hace referencia, señora García Pozo, no son de propiedad municipal. Tendríamos que... En la moción sí hiciste referencia. En la moción sí hizo referencia, o bueno, la moción, o la comisión informativa. Tendríamos que buscar la parcela idónea para que se puedan utilizar para esta finalidad. Y agradecer también desde aquí públicamente a los nosotros su labor y su cooperación con servicios sociales. Y en cuanto a la enmienda, pues yo estoy de acuerdo con la señora García Pozo, lo tendríamos que estudiar hasta ahora de momento. Todas las personas que solicitaron alguna parcela, como es el caso de la asociación antes mencionada, se le cedió. Y los condicionantes ya se le ponen en la cesión de dicha parcela. Nada, muchas gracias. Gracias, señora García Pozo. Moitas gracias. Non puse parcela porque creo que a parcela tense que negociar con vos e onde dispoñeres dela, simplemente por eso. Segundo, a mellor a que vos xa dixo un momento que topou comigo nese momento, ou porque era eu que me estaba dando a charla. Poden ser 20.000 cousas. Eu darvos as gracias porque respondades positivamente que teña unha parcela para cultural. Nada máis. Simplemente decir que cada vez que se presta hai un acordo do pleno do órgano do Concello competente, o Centro Local de Goberno, onde se pon as condicións da misma, por lo tanto, eso sempre queda garantido. Dito eso,
xa non hai que votar a emenda, posto que ao haber sido feita de forma oral e haber un grupo que non está de acordo, pois xa non se vota a emenda antes da moción principal. De todas formas, eu teño moitas dúdas de pedir terrenos municipales a cidadáns directamente. O gran recordo deste Concello foi deixalos na zona de Couso, e que ao final, pois, mire como acabamos. Cuestión diferente é prestalo a asociacións para fins sociales ou fines benéficos. Ora, a través dunha asociación o que queran plantar lechugas podemos deixar como unha acción, pois, de descanso desa persoa. Pero asinalo a persoas concretas, bueno, pasan os gobernos municipales, o siguiente non se dá conta, eu creo que é mellor discutirlo nunha moción, porque non, señor Covas, porque fai gestos. Vamos a ver, estamos entrando... É que estamos falando dun horto urbano, non dun horto urbano municipal, non cedo a ninguén particular. Tamén era, vamos a ver, que o goberno local presente un proxecto de as que podan acceder aos cidadáns e os que a soliciten, eu creo que eso merece un estudio de todos os grupos, que eu non digo que sí ou que non. Pero non é a discusión en este momento. Claro, é que ao final estamos discutindo de hortos urbanos. Claro, eu creo que merece, como aquí se dixo, unha moción, simplemente por educación lle contestamos, porque desde que o grupo propoñente ou calquer grupo se opón a emenda xa non hai que votarla, por lo tanto é directamente votar a proposición da señora García Cosa, así que votos a favor da proposición, unanimidade, e pasamos ao punto seguinte, que é o 15, que o presenta o señor Vázquez Covas, que ten que ver o 14, salteime un. Bueno, o 14, que é de Vázquez Covas, en relación ao superávit na liquidación orçamentaria municipal. Ten a palabra, señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois como vostedes saben, o ministro de Economía ven de gabarse do cumprimento do obxectivo de déficit público do conxunto das administracións públicas no ano 2016. Na consecución de dito resultado contribuiu decisivamente a xestión económica das corporacións locais, por registraron un superávit de 1.083 millóns de euros, un 0,6% do PIB. Non se trata, ademais, dun dato puntual, dado que desde o ano 2012 o sector público local ven registrando superávits cada ano que en termos agregados aproxímase aos 26.000 millóns de euros. Malia este esforzo económico emprendido polos concellos, a recente publicación do proxecto de lei de Orzamento Xeral do Estado do ano 2017 mantén as restriccións implantadas desde o ano 2012 para o destino do superávit, aplicadas coa aprobación da lei financiera que no seu artigo 32 establece que o superávit obtido na liquidación orzamentaria destinarase a reducir o nivel de endebedamento neto. Estas restriccións foronse concretando posteriormente, primeiro a través da disposición adicional sexta da LOESE, introducida pola Lei Orgánica 9 de 2013, de control da débeda comercial, coa que se desenvolven os requisitos que deben cumprir os investimentos financeiros sustentáveis e, a continuación, coas medidas que se foron prorrogando até hoxe. Estas normas impoñen aos concellos regras moi restrictivas a hora de poder destinar o superávit, mesmo no caso de se constatar, como acontece agora na maioría de entidades locais, un período continuado de mellora das finanzas locais. O Goberno do Estado está a empregar o bo resultado económico das corporacións locais para axudar a conseguir o cumprimento dos obxectivos de déficit do conxunto de todo o Estado, cando ese comportamento orzamentario e económico positivo da maioría dos concellos debería ter unha repercusión directa nos mesmos. Eu aquí puxen que, por exemplo, o noso concello terá un superávit de 2.200.000 euros aproximadamente na próxima liquidación. Contrasta, por exemplo, que se manteñan as restriccións e a exixencia económica aos concellos logo de anos de exemplaridade na xestión orzamentaria e financeira das facendas municipais, ao tempo que se permite unha amplia lasitude na extensión do gasto noutros servizos públicos, sen dúbida, menos esenciais en tempos de crise económica e social para amplas capas da sociedade, como é o caso
do incremento do gasto asociado aos servicios de defensa nun 32%. A contención do gasto que se impón ás corporacións locais, ademais de injustificada desde a perspectiva económica, é arbitraria a respecto de outras administracións e non garda relación coas preocupacións e necesidades das maiorías sociais. Contrasta que, sendo as entidades locais cumpridoras de estritas obrigas nun escenario económico adverso, cando obteñen unha melloría nos seus resultados, teñan que continuar coas limitacións severas, mentres que outras políticas públicas, como o citado gasto militar, xa non tiveron que afrontar unha contracción de gasto de tanto calado como o imposto aos concellos e agora son as que teñen a preferencia do Goberno Central para expandir a capacidade de gasto. Por iso, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galega de Oliveira solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno do Estado a derogar o artículo 32/1 da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera para que o noso Concello poida destinar o superávit da liquidación orzamentaria a mellora dos servizos que se prestan á veciñanza. Segundo, instar ao Goberno do Estado a reformar o resto de normativa vixente relativa ao destino do superávit das corporacións locais e aos criterios sobre o investimento financieramente sustentable, mentres non se proceda a modificación legislativa, para que poidan investir en iniciativas e políticas relacionadas cos servizos públicos locais sen a necesidade de xerar novos ingresos e eliminando todos os condicionantes e limitacións vixentes. E B, que os novos requisitos para definir os investimentos financeiros sustentáveis teñan en conta todas as competencias municipais básicas e o obxectivo de que todas as persoas accedan aos servicios públicos esenciais, a eliminación das desigualdades sociais, a mellora do equilibrio territorial e ambiental e, en xeral, o incremento da calidade de vida dos veciños e das veciñas. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a asumir este acordo e a demandar do Goberno do Estado a reforma da actual normativa que impide o investimento de superávit das corporacións locais galegas nos termos explicados no punto anterior. E cuarto, trasladar este acordo ao Presidente do Goberno do Estado e Presidente da Xunta de Galiza, grupos parlamentarios do Congreso do Parlamento Galego, para que se tramite a modificación da Lei Xeral de Presupuestos do Estado e a introducir as modificacións legislativas necesarias na tramitación dos orzamentos xerais do Estado para o ano 2017. Mais nada. Gracias, señor Vázquez Cobas, do Grupo que quería intervir, señora García. Moitas gracias. Bueno, pois a pesar de que unha moción que non é municipal está tan relacionada ca vida política municipal que, por supuesto, está ben que se vai. Estamos de acordo en todo o que estás plantexando, o que hai que facer. Non sei se o último punto sería o primeiro punto. Trasladar os acordos a todos estos para que o teñan en conta. O que sí é certo é que é algo que levamos pedindo desde fai moitísimo tempo en distintos plenos e creo que todos os grupos estamos de acordo que ten que cambiar a lei de financiación dos concellos. Os concellos é a administración máis cercana aos ciudadanos, é a que resolve esas demandas casi persoais de situacións familiares e incluso estudiantiles e dándolle ou favorecendo ou intentando solucionar os problemas aos que veñen e ao mesmo tempo é a administración que está máis controlada e lle poñen máis trabas e máis pegas para que podan dispoñer dos recursos propios que xeneran. Aí hai unha contradición que tamén teñen responsabilidade os partidos que tiveron representación e teñen o Parlamento que se dedican a outras historias e realmente ao importante que son estas cousas para cambiarlas, para que podamos ter en conta as necesidades dos veciños, para que podamos decidir en como e en que queremos gastar os cartos que de alguna forma recaudan os concellos, levan anos e todavía non se pararon a dicir que hai que amañar isto. E iso surxe a necesidade de facelo canto máis rápido, mellor. Os concellos necesitan e deben digerir. Son institucións adultas, demostraron en todo momento que respetan a lei e, ademais, tamén hai que dicirlo, señor alcalde, é donde menos casos de corrupción serán, nada máis. Muchas gracias. Estos grupos, señor Chouza. Sí, muchas gracias. Vamos a ver, desde Ciudadanos nos preguntamos por qué se legisla un techo de gasto y también tenemos clara la respuesta, porque los ciudadanos están cansados
de que su dinero se utilice para construir aeropuertos vacíos o pabellones innecesarios, en resumen, que se invierta mal. Es una regla que limita el crecimiento del gasto y que es necesaria y más necesaria como nunca. Por supuesto que podemos redefinirla, pero en primer lugar es la única forma de mantener la sostenibilidad de las administraciones. Es decir, nosotros estamos de acuerdo en aplicarla. No solo nosotros, también el Partido Popular y el Partido Socialista, que votaron a favor el 15 de diciembre en el acuerdo de los objetivos de deuda pública. En este acuerdo ninguno pidió flexibilizar. El dinero del contribuyente es sagrado y lo que tenemos que buscar son ayuntamientos sostenibles y que paguen menos intereses en el futuro. Nos parece que puede ser discutible, pero desde luego que alguna regla hay que tener, por eso tenemos claro que debemos garantizar la sostenibilidad financiera a futuro de los ayuntamientos, con la única forma de garantizarlo, que es para garantizar los servicios públicos municipales. Esta propuesta es muy mejorable y por esto nos vamos a abstener en la misma. Gracias, señor Sousa. Señor Vilas. Muchas gracias, señor alcalde. Desde o Partido Socialista imos a votar a favor dos 4 puntos do acordo citado, recordando aquí que o Español de Municipios e Provincias solicitou ao Goberno Central que se pudera usar ese superávit por parte dos concellos que o lograron. Muchas gracias. Gracias, señor Costa. Gracias, señor alcalde. Ben, señor Cobas, varias cuestións. Dentro do Partido Popular, o que non temos ninguna dúbida é de que as administracións públicas teñen que ser solventes. E, desde logo, que unha administración pública non vai ser solvente no momento que se lle desboca o gasto por causa, sobre todo, de que non ten financiación por caída dos ingresos. Ben, pero hai tamén que mirar atrás. E aquí, señor Vilas, lanzo o guante porque foi no ano cando vostedes gobernaban co señor Zapatero, cando votou un man dese apoio porque se requería unha maioría cualificada para, bueno, pois, digamos que blindar, introducir vía constitucional, pois, ese cumprimento da sostenibilidade. Ben, dito isto, esta moción vai máis ben en outra línea, e vai na línea do que é a política económica local. E así como isto que lle acabo de decir, que creemos que é necesario ter administracións que sean solventes e sostibles, tamén creemos que os concellos son maiores de edad e que non necesitan esa tutela que lle están impoñendo en este momento dentro do goberno estatal. E por que non necesitan esa tutela? Pois, mire vostede, é totalmente absurdo que en momentos de dificultades e en momentos de que unha administración pública ten as súas contas descontroladas, que porque haga algunhas que as teñan descontroladas, que resulta que lle apliquemos a todos as mismas medidas correctoras. Porque é como se un ten un enfermo de gripe e outro de pulmonía, o tratamento vai a ser distinto. E aquí ya estamos, digamos que con unha metáfora explicando un pouco que sería a situación das economías locales. Desde logo non ten sentido que os concellos teñan que verse limitados a utilizar, digamos, cos remanentes de tesorería cando son os gobernos locales quenes teñen de primeira man a constancia de cales son as necesidades máis acuciantes e as primeiramente necesarias de, digamos, solventar. Por lo tanto, é unha cuestión que debe tratarse no seno de eses órganos que temos supramunicipais, nestas agrupacións de concellos. Temos a Federación Galega de Municipios e Provincias, temos a Federación Española de Municipios e Provincias, donde hai representantes de todos os concellos, ou forman parte de todos os concellos, ou a maior parte deles, e aí é onde se plantean as cuestións e é a través deses organismos a través dos cales se debe facer chegar esa reclamación ou esas reivindicacións ao Goberno do Estado. Por outra parte, fala vostede tamén na súa moción de instar a Xunta de Galicia en estas cuestións. A Xunta de Galicia en estas cuestións non ten competencia para modificar unha lei orgánica do Estado. Por lo tanto, é absurdo instar en este caso a Xunta. Que fixo a Xunta? A Xunta, cando sacaron unha lei da sostenibilidade das administracións, sí que botou man da súa potestade legislativa para garantir en ese momento que os concellos non tuveran esa dificultad nin ese atranco continuar prestando servicios que veñen desempeñando. Recordará vostede, e aquí se tratou en algúns momentos, que se planteaban cuestións
como que servicios que se viñan prestando a través dos servicios sociais dos concellos, pois, en función do número de habitantes, automáticamente eses servicios deberían pasar ás diputacións provinciais. Bueno, pois se artellou un mecanismo e se lle buscou unha cobertura legal para que os concellos poideran seguir os servicios que viñan mantendo. Nós o que lle propoñemos é que no punto que vostede da súa moción nos propoñemos, estando, digamos que no fondo, de acordo co que vostede propón, diríamos, propoñemos unha transacción de instar ao Goberno a modificar a Lei Orgánica 2/2012 para que os concellos poidan destinar o superávit da liquidación orzamentaria á mellora dos servicios que presta a cidadanía, sempre cando non manteñan desequilibrios nas súas contas ou que non teñan unha débeda excesiva. En canto ao segundo punto, estaríamos dispostos a apoiarlo íntegramente. En canto ao terceiro, polo que lle dixen e lle expliquei anteriormente, desa falla de competencias, non ten obxecto que aquí instemos ao Goberno da Xunta de Galicia. E no cuarto punto, sí, ese traslado de acordo, pero tamén añadiríamos que, aparte de trasladarlo ao Goberno do Estado, nos diríamos ao Goberno do Estado, a FEGAM, a Federación Española de Municipios e Provincias, e aos grupos parlamentarios do Congreso do Estado Español. Non sei se vostede terá a ben aceptar esta transacción que lle estamos poñendo, pero eu creo que, no fondo, o que todos estamos aquí reclamando é esa autonomía local para administrar e, digamos, poder utilizar eses remanentes e eses saldos positivos no que consideramos desde os gobernos locales que é aquilo máis prioritario e velar por iso que vostede fai tamén referencia tan claramente no segundo punto da súa moción, que se eviten as desigualdades sociais e mellorar os equilibrios entre as distintas zonas do territorio. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Chouza, isto afecta directamente aos concellos. Isto non estamos falando de facer aeroportos, nin facer nada. Aquí no acordo pon ben claramente para que poidan investir en iniciativas políticas relacionadas cos servizos públicos locais, sen a necesidade de ser a novos ingresos, tal. Que o non dan para as desigualdades sociais, a mellora do equilibrio territorial e ambiental en xeral, o incremento da calidade de vida dos veciños e das veciñas. Os concellos non van a facer aeroportos, nin van a facer estas cousas, señor Chouza. Non, despois non veñamos aquí a dicir que non podemos facer isto porque o señor Montoro non nos deja. Bueno, señora Pouso, realmente, polo que usted expuxo, casi estaba vostede defendendo a proposición. Eu aí, o que pasa é que parece que vostede quere defender a proposición, pero non quere darlle un toquiño aos seus compañeiros de Xunta de Galicia e do Goberno do Estado. E nós creemos que este é o momento de dicirlo. É o momento de dicirlo, porque o que propoñemos é que agora, pa semana que ven, que se vai aprobar o orzamento, é onde hai que modificar esa lei, na lei do orzamento. E a FEGAM e a FEN xa o teñen solicitado, e seguramente o negocian ali. Pero nós o que intentamos desde aquí, desde os concellos, o que deberíamos de facer todos os concellos, e nós somos un deles, é, oiga, darlles un toquiño, atendan isto. Claro, se vostede me pide que modifique o outro, a ver, instar a Xunta non é que a Xunta o faga, é como, oiga, defenda usted aos concellos tamén, dígalle ao Goberno Central que está ben isto. Non lle podo aceptar todas as emendas porque me desvirtúa a proposición. Mais nada, gracias. Non sei, eu creo que non lle desvirtúa. Unha cousa é o superávit dun concello e outra cousa son os remanentes. Un concello pode ter remanentes negativos, pode ter unha dificultade económica moi grande e un ano ter superávit. Iso é como unha persona que non lle chega ao sueldo, que leva sin comer prácticamente todo o mes, acaba o mes, e ainda lle quedan 100 pesetas, en vez de dedicarlo a comprar un bocadillo, o que fai é irse de viaxe. Normalmente morre. Un concello, por moito que teña superávit, se non ten unhas contas claras, se non ten un desequilibrio económico, se non ten unha deuda asumible, e da que genere un superávit, dedicar ese superávit a obras, o que vai a facer é fundir. Nós que lle estamos dicindo que sí que podamos
que sí que podamos gastar os cartos, pero cando ese concello como o noso, que este ano creo que vamos a ter 2.600.000 euros aproximadamente, e non ten unha deuda excesiva, que ronda o 50%, e non ten desequilibrios económicos, si os podamos utilizar nas nosas competencias. Pero outro concello, que vostedes saben algúns da comarca ou tal, que levan ano tras ano remanente negativo, este ano, porque se apretaron moito, teñen un superávit presupuestario, en vez de dedicarlo a deuda ou a outra cousa, o que fan é gastalo en obras. Eu creo que iso non é bo para os concellos. E xa lle digo que nós como concello podíamos aprobar isto, porque evidentemente temos superávit positivo todos os anos, pero eu creo que debía pensar no sentido de todos os concellos podan utilizar ese superávit sempre e cando eso non vaya en detrimento dos seus propios intereses. É dicir, aqueles concellos que teñen estruturalmente problemas de equilibrio presupuestario e aqueles que teñen unha deuda excesiva. O punto segundo, estamos de acordo que é o mismo que decir que non se meta o señor Montoro a decir onde vamos a gastar os nosos cartos as nosas competencias, porque non sabemos as nosas prioridades e, por lo tanto, estamos de acordo. O punto terceiro, eu creo que mire o que vostede di, que vostede o que pide é instar a Xunta de Galicia que asuma este acordo. A Xunta de Galicia que asuma este acordo. O que ten que asumir o acordo é o goberno. Outra cousa que lle demos conta a FEGAN, que lle demos conta a Xunta, que lle demos conta. Pero por que a Xunta ten que asumir o noso acordo? O que asuma o Estado é que a Xunta, si que lle damos conta do que aquí aprobemos. Pero non ten ningún sentido decir que a Xunta asuma. Se lle chega o escrito a Xunta e dice o Concello de Ribeira que asumamos non sei que. Xa sei a onde lle vai o papel. Outra cousa que lle demos conta, que dá conta, é dar traslado a outros organismos. Por lo tanto, por iso, nós lle pedíamos, usted é o que decide se se vota así, que o primer punto, pois fale de dedicar ese superávit a aqueles que teñan, digamos, que non teñan eses problemas que eu lle decía, de unha deuda excesiva ou de desequilibrios estruturales nas súas contas. O punto segundo podíamos aceptar, e o punto terceiro da Xunta sumilo no punto cuarto, que se lle de traslado, igual que a FEGAN e a FEN, do que aquí acordemos. E vostede decide, en función deso, se vota, non? Señor alcalde, mire, no Concello de Boiro votaron a favor. Vostedes saben perfectamente, vostedes saben, sobre todo vostede, que estuvo moito tempo no Parlamento, sabe que ali pensan en todo. Non pense que lle van dar man ancha, incluso os que van moi mal, e teñen tal... Non. Vostede sabe que se pensan todo. Isto que facemos nos aquí darlle un toque nada máis. É darlle un toque, claro, porque agora, dentro de uns días, 2, 3 días, se van a aprobar os presupuestos do Estado e teñen que modificar isto. Despois xa eles ali o fan, Vostedes saben que o fan. Non lle van dicir, bueno, pois o que ten o déficit todos os anos, ano tras ano, ten unha tal, ese tamén. Non, vostedes saben que non é así. Por lo tanto, eu non retiro a proposición. De todas formas, creo que sería moito máis interesante que non te defenda a FEGAN, que defenda a 3.000 ou a FEN, a 3.000 ayuntamientos e que non chegue a do Concello de Ribeira e outros 24 de Galicia. Entre outras cousas, porque hai algún tipo de emenda. Sabe que, por exemplo, os presupuestos teñen a posibilidade ou dan de que aquelas obras de carácter bianual o segundo ano financese co remanente do superávit presupuestario, precisamente, non? Co cual, pois obras como nos puxemos a do Malecón, en vez de ter que incluílas seguramente o ano que ven, pois en outra, no crédito ou nos presupuestos do ano 18, vais a poder pois financiar o que sería o superávit do 17, non? Co cual, algunha mellora xa vamos a ter. Tamén se pode ter vostede, señor alcalde, non hai problema. Pode ter tamén. Iso vai non saber usted un rato. Por de pronto que vamos a someter a súa moción a votar. Votos a favor da mesma. Son 12 votos a favor. Bueno, aún está usted en disposición de votar. Abstencións? En contra? Pues queda aprobada su moción. Que tenga mucha suerte, porque nos vendría muy bien.
Vale, outra cousa que creo que a lógica, bueno, non é que se aplicara moito en esta moción. Dito eso, pasamos ao seguinte punto, unha proposición da señora Almudena Basoco interesando mellorar no camiño da muralla que enlaza o lugar da Teca coa praia do Rego das Caras. Ten a palabra. Boas noites a todos e a todas. Paso a ler a exposición de motivos. O camiño veciñal da muralla, asfaltado fai 3 anos aproximadamente, que enlaza o lugar da cerca coa praia do Rego das Cárregas, actualmente faise intransitable nunha franxa dun 75 metros, tanto para as persoas como para os vehículos, debido a que quedou acondicionado con un acabado en grava. Este camiño está sendo moi transitado, xa que a xente fai uso del para ir á praia e máis enlaza ca senda peonil existente no entorno natural da Abra da Guiña. Como consecuencia dun manantial canalizado, dito camiño, en pronunciada pendente, está perdendo o seu sostén debido ás correntías das augas, quedando a grava ao descoberto, facendo casi imposible o seu tránsito pola vía pública. Ditas augas, en cande algunha, están socavando a cimentación da antiga muralla que rodeaba os campos de Ferrer, polo que a mesma corre un serio risco de derrube e, ademais, está provocando que moitas persoas usen propiedades privadas para o seu tránsito, o que claramente se debería evitar. Acheganse fotos e efectos de apreciar o seu estado actual. O referido camiño está grafiado a xunto plano no plano correspondente 8.41 escala 1/2000 do vixente PSON. En virtude de todo exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, que se adoten as medidas oportunas para amañar o tramo do camiño público referido e permitir así o seu tránsito. E segundo, que se canalicen as augas polo beiro do camiño. Ou ben que vaya entubado ata o rego ou que vaya aberto polo lado dereito colocando unha canle e que enlace co desaugo actual a fin de evitar o deterioro do firme e tamén da cimentación da muralla. Gracias. Resto de grupos que desea intervir, señor Reguín. Gracias, señor alcalde. O Grupo Municipal de Teria vamos a votar a favor, porque é unha zona son poucos metros e se pode asfaltar. Gracias, resto dos grupos, señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Nos imos votar a favor, pero quería dicir unha cousa, a mellor non é moi políticamente correcta, pero creo que é necesario recordar o de cando empeza. Estamos de acordo en que se asfalten hasta as casas e tal, o que non estamos de acordo é que se leve o chapapote hasta a playa. Entón, hai que mirar tamén de usar outros materiais que sean respetuosos co noso patrimonio ambiental. Porque a mí non me parece moi lógico levar todo o chapapote hasta ali, case hasta Dura. Entonces, habrá unhas distancias que dar, habrá outros materiais que se canalice ese tal, pero sempre con respeto debido ao noso medio ambiente e á nosa costa. Gracias. Gracias, señora Patiño. Gracias, señor alcalde, e boas noites a todos e a todas. Ben, esta moción, pois, creo que realmente temos que estar todos de acordo, non? De mellorar, en este caso, pois, a accesibilidade dos veciños e veciñas en este caso, de Aguiño. Bueno, eu sei realmente, señora Almudena, que esa calle está mal. Podolle dicir que todos os anos se complementa botándolle zahorra para mellorar esa accesibilidade, non? Tamén lle teño que dicir que temos unha valoración de dita calle que realmente non é moito o que supondría. Podolle dicir incluso que son 7.270 euros se a ente responsable dese camiño non lo permitira facer. Sabe que aí está Costas de Galicia, xa temos solicitado ese permiso, e espero que, bueno, ainda que non sea hasta a playa, como di Sosentón, pois un pouquinho máis avanzado no camiño, non? Que eu penso que todos estaremos de acordo en que, ainda que non chega á playa, pois poder asfaltar un pouquinho máis. E, bueno, eu pola miña parte, pois, nada máis, decir que estamos en el, non agora, porque, a ver, este camiño, tan pronto se ve que está mal, pois, estáse lle botando zahorra para mellorar esa accesibilidade. Bueno, eu pola miña parte, señor alcalde, pois nada máis. Señora Basoco. Sí, moitas gracias. Simplemente engadir eso que se refería a Covas, que nós, desde logo, dentro do Grupo Socialista, pois todo que sea beneficia do medio ambiente, lógicamente estamos de acordo. Con respecto ao material, tampouco especificamos, simplemente que é eso máis adecuado. Non sei se se ten pensado facer de alguma forma, non sei, falta de resposta a compañía. Non se ve.
que nós o que pretendemos é aprobar a moción poñendo unha coma ao final que poña sempre e cando por parte do organismo competente se nos dé autorización, porque o organismo competente é o que suele fijar o tipo de material no que podemos facer. É dicir, ainda que aprobemos esta moción, si costas do Estado e costas da Xunta, é dicir, zona de servidumbre, non nos dan permiso, pois a moción queda en valente. O noso compromiso é facer. Para facelo temos que ter esa autorización. A partir de aí, si chegáramos, digamos, hasta o dominio público, xa lle digo eu que non lle deixan botar piche. A outras ocasións que o piche estaba máis de moda, pois xa se pretendía. E non, aí, si nos deixan, en unha parte vai a ser con áridos, en outra, como máximo, igual que no Parque Natural, con materiales tipo animal. Son este tipo de áridos que van con cemento. Pero en este caso, que se pretendía arreglar o camiño para un bo tránsito, a circulación das aguas, que sabe que é bastante baixada, estamos dispostos a aprobarlo, o que lle pedimos é engadir eso, que se a autorización pertinente, vamos. Tamén propoñíamos se se podería facer con terra batida. Non, é que esa é a intención, porque en outras ocasións xa se nos dixo que non, a pretensións de maior calado no proxecto. É dicir, nos agora o que podemos facer de novo, abrir as aguas para que corran por donde deben, que non destroza o camiño, facelo de zarzo, en caso de que nos den autorización, facer un proxectiño para xa meterlle un tipo adipaco ou outro que seguramente vai a moito máis. Non a pero bueno, que vaya cerca de 20.000 euros. Entón, se que parece, pasamos a votación, engadindo sempre que se conste ca autorización do organismo pertinente. Vale, pues entonces votamos así, votos a favor, unanimidade. Gracias aos presentes. Pasamos ao seguinte punto, que é unha proposición do Benegado, presenta o señor Pérez Barral, en relación á protección dos animales e para declarar o Concello de Ribeira libre de circos con animais. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, antes de comezar coa exposición de motivos, saudar aos membros das plataformas e veciños que se atopan no público, que veñen respaldar tamén esta proposta, nomeadamente a Asociación Vox Ánima, Moura e a Asociación Animalista Ribera. Como ben expoño aquí na exposición de motivos, a cuestión do respeto cara aos animais levou a que o pobo demande novas accións en diferentes eidos normativos. O uso de animais en espectáculos é quizáis hoxe un dos aspectos máis surrealistas que teñen lugar no noso país, nomeadamente os circos, que ofrecen unha imaxe radicalmente distorsionada do que supón o que é unha fauna en liberdade, non? Unha fauna silvestre libre. A vida destes animais nos circos caracterízase polo illamento, o castigo, o medo e o cativerio. As exhibicións de animais nos circos ofrecen tamén unha mensaxe educativa negativa para as nosas crianzas. Aínda que os espectáculos circenses non amosen condutas de violencia explícita á vista do público espectador, os animais teñen que realizar durante toda a súa vida rituais que non son os habituais e os naturais para os propios animais, non? E para obrigalos a que se comporten deste xeito, sométenos a métodos de adestramento baseados no castigo físico, a privación de alimento e o illamento do resto dos seus conxéneres. Os animais que viven nos circos están obrigados a permaneceren o resto da súa vida privados da liberdade, atados, engaiolados e encadeados a camións de traslado, negando calquera posibilidade de satisfacción das súas necesidades, tanto etolóxicas como naturais. A natureza transitoria dos circos e a vida constante de confinamento, privación, de estimulación e a frustración dos animais a estados neuróticos e comportamentos repetitivos estereotipados, como a balancear a cabeza ou o corpo, movimentos circulares dentro das gaiolas, e até mesmo se automutilan partes do seu corpo debido a estes trastornos. Trastornos psicolóxicos que chegan a provocar reaccións violentas que poden causar graves riscos para as persoas en caso de accidente, un extremo que sucedeu en numerosas ocasións ao longo dos últimos anos. Un importante número de países e vilas de todo o mundo xa vetaron o uso de animais nos circos con base á súa protección e benestar, ao considerar que a súa exhibición e condicións de vida supoñen unha crueldade. Ao mesmo tempo, incrementan o tráfico ilegal de animais e a caza furtiva de especies protegidas.
Neste momento tamén me gustaría lembrar que máis dun millón de galegos e galegas viven xa en concellos decretados libres de circos con animais. Viven en termos municipais onde están prohibidos a instalación destes espectáculos porque se consideran anacrónicos e onde pois, a vida dos animais non é todo satisfactoria que debera ser. Alén do anterior, os circos con animais usan como reclamo o público infantil e desde o bloque xulgamos que as crianzas galegas, a sociedade do futuro, merecen unha educación baseada noutro tipo de valores. Valores que inclúan o respeto tamén cara aos seres vivos e o seu contorno, tanto flora como fauna. Neste mesmo sentido, dicir que xa que Ribeira tamén conta con a canceira municipal, tamén nos gustaría englobar este aspecto nesta proposta e por iso tamén queremos que desde o Concello de Ribeira se realicen as accións oportunas, tanto de promoción como de mellora da instalación, para animar a que a veciñanza deste Concello pois promova, o Concello promova a adopción dos animais que viven están na canceira municipal, para evitar tamén a compra de animais e, polo tanto, reducir o número de animais que están na propia canceira. Como isto tamén non é só algo que afecte aos circos, na proposta, que lle paso a ler os acordos, tamén facemos mención aos establecementos feirais. Estamos pensando, por exemplo, no verán, cando veñen os espectáculos de ponis ao noso Concello, pois tamén eso debería quedar prohibido, non? En base a todos estes motivos, o Bloque Nacionalista Galego propón os seguintes acordos: que o Concello de Ribeira non autorice nin promova ou ampare a instalación de circos nin establecementos feirais con animais no termo municipal, isto quere dicir que tampouco se poderían instalar en terreos privados. Segundo, declarar o Concello de Ribeira vila libre de circos e feiras con animais. Terceiro, que o Concello non permita a instalación de publicidade de espectáculos circenses e feiras con animais no termo municipal. E un cuarto, que o Concello de Ribeira promova a adopción de animais na canceira municipal. Mais nada, moitas grazas. Gracias, grupos que deseen intervir, señora García Pozo. Moitas gracias. Bueno, compañeira Virucha, ti que falas moitiño así polo baixo, e diría que podes seras así un pouco de silencio, para que me podan gravar ben, porque sempre me quitan as cousas de contexto, e logo pasan unha semana disfrutando de frases que dixen e non dixen. Eu, señor alcalde, desde meus anos, chega o momento que o políticamente correcto, non vou dicir que me cheiga, pero casi. Estou farta de oír a mala transición que fixemos. Non vou explicar aquí se era mala ou se era boa. O que si me fai gracia é que os novos xóvenes non sean capaces de coller o toro polos cornos, a pesar de que non sea o adecuado neste momento, e fagan eles unha nova transición. Mira, a min gustan os animales, e dende logo defenderíaos sempre, conviven comigo. Pero hai unha cousa. Aquí hai unha legislación que permite a un señor, ou a dous, ou a tres, como queirades dicir, ou unha sociedade, que arriesgue os seus cartos. Dalle traballo a 10, 15, 1, 4, 5, 6 persoas. Hai que ser valientes, tivestes diputados en Madrid, tendelos no Parlamento de Galicia, e pudestes legislar para que se prohibira ter animales nos circos. O que non vou eu é a dicirle a ese señor, mire, se non le pode pagar a sus empleados, fácese. Pero a partir de ahora, eso aquí non lle vamos a permitir. Non se pode facer así. Hai que pedirle á administración que se prohíbe os animales, que os compre ela, ou que os recolla ela, e indemnice o que arriscou seus cartos. Estamos en crisis, os jóvenes marchades todos. Os que poden dar os postos de traballo non os cortemos, busquemos solucións, que é un tema distinto. Segundo, falades dos animales salvaxes, me vas a permitir que se eu vexo algo que é moi cruel, é ver como están as vacas atadas. Non van ao toro da súa vida. Se les ordeña pensando que está mamando becerro. Criamos un becerro ano para comer os chuletones. Todos, todos. Ben, defendamos esos animales tamén. E, ademais, quero que defendades aquí e diante de todos a doma equina. Hai que prohibila, inda que sea un deporte olímpico, porque os cabaliños
non se lle convence que fagan esas cousas tan bonitas susurrando no oído. Se les castiga, como os do circo, para que aprendan a obedecer, para que aprendan a saltar. E por último, bueno, podo dicir, non che vou dicir aquí, por exemplo, o duro que é os pobres atunes, que así como os collen, os conxelan en vivo, seguramente non sinten nada. E hai un montón de cousas máis dos animales. O que temos que facer é ser valientes, deixar de quedar ben con que se pide, porque é moda, e legislar, e indemnizar aqueles que cumpriron a norma. Se cumplen a lei, temos que buscar outras salidas. Pero, Luís, a mí o que me preocupa son tres cousas que dices aquí. Realmente ten razón a dizer que fixemos unha mala transición. O sea, de repente dices que o Concello de Ribeira non utilice, nin promova ou ampara a instalación de circos nin establecementos feirais con animales en terra municipal. Menos mal que explicache que feirais se refería ás festas, porque eu xa dixe, as vacas vanse comprar por internet, os puxos por internet, os porcos non sei por qué, que son animales que criamos, temos coidadiños e papamos, que papamos os humanos. Hai que acordarse que son animales que sinten igual que os circos. Declarar o Concello de Ribeira vila libre de circos e feiras con animais. Bueno, aí xa non é. Que este Concello non permita a instalación de publicidade de espectáculos circenses e feirais con animais en termo municipal. Miren para a cara do señor alcalde. Cada vez que lle falemos de Fraga vai se rir. Nin el, sendo ministro de Información e Turismo, foi capaz de prohibir a publicidade. E ora, un rapaz xoven que critica a transición pide que prohibamos os carteles de publicidade. Eu quero che pedir outra cousa. Mira, hai os medios de comunicación, hai aquí unha empresa que empeza por R, que sigue unha E, non digo máis, que normalmente nos puentes quita unha señora moi asegurante dicindo venir aquí a divertiros, eso tamén non hai que prohibir, porque tamén vai en contra da dignidade das persoas que teñen tantos dereitos como os animales. Que este Concello non permita, bueno, as feiras xa quedou claro. A mí me parece tremendo que a estas alturas se diga que hai que prohibir e ir en contra da liberdade de expresión. Se estuvera prohibido ter animales no circo, o Concello podía prohibir esos carteles, que iba contra a legislación vixente. Pero se non está, é imposible. E quero che recordar, tuvo un alcalde aquí al lado, que está de estado de concellos veciños que fan as cousas, que un día tamén pensou que a publicidade dunha asociación non era boa para os ollos humanos. E prohibeu-na. Sabes que lle pasou? Foi inhabilitado. Por tanto, o señor alcalde que teña cuidado con que aproba, porque non vai a ser que un día habiliten a él tamén por prohibir cousas que non prohibir a lei. As cousas hai que facer ben, Luís. A mí me dixen que, como fixo o teu compañeiro para a financiación, dirixirnos ao Parlamento para que se derrogue a legislación vixente a favor dos circos con os animales e que se prohíban, e tes o apoio meu e busco apoios por onde sea. Ahora, fastidiar a señores que cumplen a legislación vixente, que teñen os animales e que eu lle vou a prohibir que se o medio de vida e os salarios que lle pagan os traballadores que non se lle pague, vai ser ningún concepto. E, desde logo, que non vou a apoiar xamás é que se prohíba calquer tipo de publicidade que non atente contra a dignidade das persoas. Vai ser ningún concepto. Porque eso xa me parece tremendo que no 2017 teña que escoitar a un rapaz xoven que quere que se prohíba que se poñan carteles. Vamos. Eso nunca encontrará o apoio meu. Nin creo que di PDR. Tanto nos dá que se unha cousa outra. Pide que se legisle a favor de non ter animais nos circos e terás o noso apoio. O resto me parece que quedar ben, non estar realmente triste e tamén dicir outra cousa. Animais son todos. Non vale prohibir estos e mirar para outro lado como se producen, como se crían e como los consumimos. E, ademais, non lle poñemos asco ningún, porque a todos nos gustan e me parece moi normal. Por tanto, se non cambias esos puntos, que PDR non te en contra. Pode xa empezar a transmitir en directo, non lo suporto. Muchas gracias. Desde Ciudadanos entendemos que es indudable que en nuestra sociedad hay cada vez más personas preocupadas y sensibilizadas por el maltrato animal. Y Ciudadanos recoge su programa electoral medidas para fomentar el respeto, protección y defensa de los animales. Pero hoy por hoy, gran parte de la sociedad española continúan viendo los circos un pilar fundamental de las fiestas populares, que se celebran a lo largo y ancho de nuestra geografía. Teniendo en cuenta esto,
nos comprometemos a nivel nacional a realizar campañas educativas para fomentar la sensibilidad en contra del maltrato y para la protección animal, como puede suponer la parte que no vemos respecto al maltrato que reciben los animales en los circos. Es, por tanto, que consideramos apropiado no incentivar todo tipo de actos que promuevan cualquier tipo de fiesta o eventos relacionados con los maltratos animales, pero son los propios ciudadanos quienes cada vez están más concienciados de ello, quienes deben de rechazar este tipo de costumbres o fiestas. Dicho esto, estamos en contra del maltrato animal, por lo que consideramos que en el caso de que el municipio decida traer estos eventos, debemos supervisar un control hacia estos actos, para que no se entienda que existe ningún tipo de maltrato hacia esos animales. Por ello debemos concienciar a la ciudadanía de las condiciones que puedan sufrir los animales y ofrecer la máxima visibilidad en el caso de existir este problema para que los ciudadanos se sensibilicen. Entendemos que no debemos potenciar actos que tengan el maltrato animal, pero si la ciudadanía quiere traer este tipo de eventos, más que prohibirlo, lo que hay que hacer es regular, concienciar y velar por la seguridad de los animales. En todo caso, somos partidarios de no destinar partidas presupuestarias a este concepto y en el caso que el municipio lleve a cabo estas actividades, que no es el caso, velar por el cumplimiento de unas condiciones mínimas tanto de seguridad para la ciudadanía como de protección hacia los animales. Ante lo anteriormente expuesto, nos abstendremos en esta moción. Señor Vila, está acá. Muchas gracias, señor alcalde. Desde o Partido Socialista temos distintos posicionamientos sobre o asunto con puntos de vista bastante diferentes. Que conste que o Partido Socialista e os componentes da agrupación estamos contra o maltrato animal. Se nos entrega por parte do Partido Popular unha emenda do señor Villar, donde descoñecemos neste intre o contido do arquivo 5.1.3, o que si queremos é que se cumpla a normativa municipal e tamén a estatal. Se se pode votar por puntos, pois podemos tratar de facer o mellor que lo hagan. Pero de sustitución, como non se pode votar? Vamos a ver, por o reglamento municipal, o primeiro que hai que votar é a emenda. Se se vota a emenda, sustituye os tres primeiros puntos, se quedaría vivo o cuarto. Eso é o que hai que facer. Entonces, en función de como salga a emenda, se teria que votar todo por parte da moción do Benegar. Señor Pérez Oseiro. Boas tardes a todos, moitas gracias, señor alcalde. Pois ben, o circo é un arte que funde as súas raíces na antigüedade e que está na base das demais artes escénicas. O Parlamento Europeo, en 2015, considerou o circo como un elemento cultural máis. Este reconhecimento recollese en España no 2011 e elaborase un plan xeral do circo que recolle os obxectivos estratégicos do 2012 ao 2015, así como todas as medidas do seu desarrollo. Ademais, existe unha legislación europea e española ao respecto sobre a protección dos animales durante o transporte, por exemplo, os requisitos de salud, etc. A legislación española ben regulada por a europea e, por lo tanto, posee as mismas restriccións, documentos, registros e todo o que sea en burocracia e en papeleo. Despois tamén hai vías para controlar e evitar os malos tratos dos animales. Aquí temos, por exemplo, o SEPRONA, un órgano especializado da Guardia Civil que se encarga de controlar e de levar a cabo as inspeccións e cumprir a normativa dos circos. En calquera caso, os datos facilitados por SEPRONA revelan que a maioría das infraccións que se cometen son administrativas e non teñen nada que ver xa coa salud dos animales. A sensación que teñen os circos cos animales é que, pese ao esforzo do sector en cumprir con toda a documentación, plan de emerxencia, proxectos técnicos, seguros de responsabilidade civil, núcleos zoolóxicos, guías de transporte de animales, etc., intentan eles mesmos a ser o máis transparentes posibles hacia o seu público, incluso con visitas guiadas aos circos, para que a xente vexa as condicións dos animales, pero siguen sendo sempre a diana dun ataque. Nos non lle damos as costas e o ribeiro ao benestar dos animales, pero, como dixo o señor Rosa Pose tamén, tampouco lle damos ás persoas, ás xentes do circo, que con o esforzo e as duras condicións de traballo gañan o seu pan e manteñen as súas familias. Por lo tanto, eu ofrezo a emenda, esa que deben de ter ustedes na man, que sustituyen os puntos 1, 2 e 3 que paso a lerla. Velar por o estricto cumprimento da normativa vigente respecto á seguridade laboral e ao benestar e á saúde física e psíquica dos animales dos circos, tal como prescribe
o punto 5.1.3 do Plan Xeral do Circo elaborado no 2011, que eu teño aquí o Plan Xeral, aquí que queira ver, pode verlo, e aplicar tamén con rigor a ordenanza municipal de limpieza en materia de publicidade na vida pública. Con respecto ao punto 4, que usted me di o tema da canceira municipal, le vou dar algúns datos aquí, porque, bueno, temos xente colaborando ca canceira municipal e traballando tamén nas redes sociales. E iso está dando moi bo fruto. Le vou dar os datos do 2006 e do 2017 hasta agora. Por exemplo, no ano 2016 recolleronse 113 cans, adoptaronse 174 cans, retirados por seus propios propietarios, o sea, cans que se recolleron na rúa e os retiraron os seus propios propietarios, 37. No 2017, a estas alturas do ano, levamos 16 cans recolleitos, esas se adoptaron 75. Desas 75, pois 6 deles son recolleitos por seus propios propietarios. Así que, como usted verá, de Oliveira, pois, seguimos traballando con o tema da canceira municipal e sobre o tema dos circos. Estamos, eu penso que estamos ben, por lo tanto, eu espero que ustedes acepten a emenda que lle propuso. Nada máis, gracias. Ben, moitas grazas. En primeiro lugar, bueno, casi me parece insultante os argumentos trapalleiros que se intentaron dicir aquí por parte da representante de IPDR, intentando misturar o debate entre os animais, que se as vacas, que se os peixes, que se os animais que empregamos para comer. Mas ainda, a pesar de soltar eses argumentos trapalleiros, pois considero que tamén esses animais merecen todo o respeto e todo tamén debemos pelexar polos seus dereitos, non? Porque considero que a pesar de que se críen para consumo, tamén deben ser criados en condicións bueno, pois dignas para eles, non? Despois, simplemente reportarlles que eu non sei en que punto da moción ven aquí un ataque contra os circos. Aquí o Bloque Nacionalista Galego e ao igual que as outras organizacións animalistas non estamos pedindo a prohibición dos circos e, polo tanto, non estamos prohibindo nin poñendo en risco os postos de traballo. Por exemplo, o Circo do Sol non usa animais. Estamos poñendo en risco eses traballos? Non, verdade? Polo tanto, nós creemos que os circos poden continuar e incluso podense dar recoñecementos por parte da Unión Europea, Concello, Xunta, o Estado, as institucións que se queira. Pero entendemos que non é de recibo, non é lóxico, pois, o uso dos animais nestas instalacións. Tampouco entendemos como se fan campañas de protección animal, de respeto para os dereitos dos animais, pero, por outra parte, como ben dixo o concelleiro de Ciudadanos, que se mantén nunha ambigua posición a raíz de ser un partido estatal que, claro, ten que conjugar esas incoherencias de ter que defender, por un lado, la fiesta nacional con el trato do toro, ou por outra, tamén intentar pois recadar votos por parte das persoas que están máis concienciadas cos dereitos dos animais, non? Non vamos a aceptar a emenda porque entendemos que tronza toda a exposición de motivos, tronza o sentir que se pretende con esta moción. Para min, creo que vai ser unha mágoa, unha oportunidade perdida para este Concello de sumarnos a outros máis que tamén están promovendo pois outro tipo de políticas, non? É que non fai falta instar a Xunta, senón que tamén temos competencias nós propios para exercelas e, polo tanto, tamén eliminar espectáculos que usen os animais. E volvo a repetir, o Bloque Nacionalista Galego non está en contra dos circos, nin está poñendo en cuestión eses postos de traballo, senón que estamos poñendo en cuestión o uso de animais. Voulles a dicir unha última cousa, que un animal que normalmente emprega centos de hectáreas para a súa vida non pode estar recluído nuns poucos metros cuadrados, indo de concello en concello, e ser instalado en calquera tipo de descampado con
con temperaturas altas, baixas e sin ningún tipo de protección, non? Por lo tanto, vamos a manter a proposta tal cal está. Despois unha cuestión, unha pregunta de orde. Señor alcalde, se antes non se permitiu votar a nosa emenda na proposta de Rosa, non sei se agora se podería tamén esta tamén visitar do mesmo xeito. Gracias. Si podería, si cumplira co reglamento municipal. O reglamento municipal di que cando a emenda é oral, ten que ser admitida por todos os grupos. Cando a emenda, como é o caso, é escrita, tense que votar en primeira instancia. É a diferencia entre unha e outra. É dicir, a emenda que presentou non pasou por registro, non tiñan o conocimiento suficiente os grupos e, polo tanto, todas as que se fan aquí en Boche, pois teñen que ser aceptadas por todos os grupos. É a diferencia que hai entre un caso e outro. E, bueno, con respecto á canceira, decir que en estes momentos, pois, creo que vamos a sacar a nova licitación, na que tamén se vai a poner como unha das condicións, pois, non sacrificar. Nestes momentos xa fai tempo que, gracias ás donacións, pois, según se me di, non se está facendo. E, bueno, neste caso, pois xa vou a aproveitar para facer propaganda, porque teño 17 cans, dos cuales últimamente teño 9, e só teño colocados 4. Entón, me quedan 5, e hai que aproveitar esta publicidade en directo, que estou dispuesto, pois, a regalar a xente que o necesite eses masquillos, vale? Edito a publicidade esta gratuita, pois, entonces o que pasamos é a votar. Sí. E que as alusións, bueno, aquí sempre saludos. Non, jamás chamei a trapalleira. O de trapalleira, eu lle pido que ustedes, inteligente como é, sabe aplicar outro calificativo diferente, non? Bueno, a falta de argumentación de base, como lle quere Eso é o chamar. que yo admite a señora García Pose, pero de trapalleira. Eu tamén lle iba, non, pero tamén lle iba a decir que o retirara, e, polo tanto, pues, bueno, na grabación quedará, pero retirada na acta e na parte escrita. Entonces, dito así, pasamos a votar a emenda presentada por o señor Pérez Barral. Votos a favor. Perdón, da proposición. Outeira, da proposición do señor Pérez Barral. Votos a favor da emenda. Da emenda, sí. Entonces, en este momento son 12. Suma porque siempre 8 y 3, 11 y 2, 3. Votos en contra, 4, abstencións, 3. Queda vivo o punto 4, que é que o Concello de Ribeira promova a adopción de animais da canceira municipal. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. Pasamos logo ao seguinte punto, que é o último do que son as proposicións, que é polo señor Vila solicitando un convenio de colaboración para declarar áreas de rehabilitación integral nos núcleos urbanos do Concello. Están a falar. Moitas gracias. Paso a exposición de motivos. Ribeira ten un grande valor paisaxístico e, como tal, recoñecido, gran parte do seu territorio está afectado por medidas de protección da natureza. POL, Red Natura, Parque Nacional das Illas Atlánticas, Parque Natural de Corrubeiro. Esta situación debería interpretarse como unha fortaleza que permita presentar a Ribeira como unha cidade de gran potencial no sector servicios, así como unha extraordinaria cidade en calidade de vida. Unha cidade ben ordenada e obxectivamente planificada supón un instrumento xerador de riqueza para os seus habitantes, ademais de garantir o benestar das xeracións futuras. Esta semana celebrouse a cuarta edición, a semana pasada, da edición do Foro de Rehabilitación de Rianxo, coa presentación dun novo modelo de urbanismo, que contou unha nova dimensión do arquitecto Chipperfield, ao propoñer unha reflexión sobre o modelo de desenrolo urbano. O mesmo arquitecto, noutro evento, puxo sobre a mesa cun estudio que realiza sobre a arquitectura e urbanismo en Ribeira unha realidade, o elevado número de vivendas abandonadas. E, según a noticia, o señor alcalde plantea crear unha oficina para promover rehabilitacións. Chegados aquí, convén declarar a figura dos ARI, as áreas de rehabilitación integral, que teñen por obxecto
a intervención sobre un conxunto de edificacións con usos residenciais que se atopan en situación de deterioro, tanto no medio urbano como no medio rural, para os efectos de mellorar a habitabilidade das vivendas situadas nos centros urbanos, conxuntos históricos ou núcleos singulares, de tal xeito que melloren a calidade de vida dos seus habitantes, satisfagan as necesidades de vivenda da cidadanía e supoñen unha recuperación do patrimonio edificado e de espacios urbanos. As áreas de rehabilitación integral decláranse por resolución da Presidencia do Instituto Galego da Vivenda e Solo, a petición dos concellos interesados en que se declare unha área no seu territorio. Vou a participar aquí as clases de áreas de rehabilitación integral. Áreas de rehabilitación integral xerais e áreas de rehabilitación de conxuntos históricos. Nestes supostos, o ámbito delimitado deberá ter un mínimo de 50 vivendas e que conte cun plan especial de protección. O procedimento de declaración a instancias do Concello iniciaránse mediante unha solicitude dirixida á Dirección Xeral do Instituto Galego da Vivenda e Solo, acompañada da seguinte documentación. Todo o acordo do Concello que aproba a solicitude de declaración de área de rehabilitación integral conforme a clasificación prevista no artigo seguinte. B. Delimitación do ámbito proposto, determinación do planeamento vixente e parámetros urbanísticos polos que este afectada a área proposta. C. Compromiso do Concello para crear ou manter unha oficina municipal de rehabilitación con medios suficientes para a xestión e impulso de actuacións de rehabilitación no ámbito. D. Memoria explicativa na que se recollan os seguintes extremos. Primeiro, obxectivos que se pretenden coa declaración proposta e indicadores de seguimento que permitirán analizar os mesmos. Segundo, voy a saltar esta parte, señor Vilas. El procedimiento, tenemos a todos presente, podría pasar a parte máis. Vale. Entonces pasamos esta parte e pasamos a proposición. Polo contido na proposición queremos presentar ao pleno a seguinte proposición. Que o alcalde do Concello xestione perante a Xunta de Galicia, a través do Instituto Galego da Vivenda Solo, a solicitude para dotar as zonas singulares de Ribeira dun convenio de colaboración para a regeneración urbana a través da figura do SARI, que por parte do Departamento de Urbanismo e coa colaboración das áreas de Cultura e Turismo se elabore unha proposta de actuación para a rehabilitación integral nas zonas relacionadas anteriormente do Concello de Ribeira. Gracias, señor Vila. Perdón, eu non quería que saltara todo, si quería. Era esa parte de procedimiento que era despois, si quer. Hombre, o digo porque eso do procedimiento é que ven a... O que sería interesante son as zonas as cales propoñemos nos aquí. As posibles para declarar o ARI consideramos que sería Mando Río Pombal, Martín de Angrande, os núcleos urbanos tan emblemáticos como Carreira, Olveira, Doleiros, Castiñeiras, Corrubela e Palmeira. Sin ir máis lonxe, o Rueiro e a Rúa de Galicia aínda se conservan máis de 50 vivendas de arquitectura tradicional e podrían tamén acollerse a estas áreas de rehabilitación integral. Sin máis. Gracias, señor Vilas. Señora García Paz. Bueno, a verdade é que Vilas nos dámonos este por unha razón moi clara. Non nos dou tempo a estudiar como merece esta proposición. Porque nos falta algo que nos parece, aparte de que, bueno, aquí hai núcleos que ainda lle ves a posibilidade de recuperar ou de rehabilitar, pero, bueno, hai veces poucas posibilidades. Pero, por exemplo, a mí me falta unha cousa moi importante. Non me dou tempo, antes de decidir algo que poda comprometer, pois me interesaba saber primeiro como hai que facer a través do Tesoro, como quedan estas vivendas e como quedan os dereitos dos propietarios destas vivendas. Porque iso é como as que considerábamos patrimoniais, se están atados de por vida e lles piden unha serie de actuacións que moitas veces nin siquiera poden facer. Entón, como a mí o que me falta é saber se aprobamos isto, que pasa cos propietarios estas vivendas e como se lles pode aplicar a lei e cales son os dereitos destas vivendas. Mentras non teña esa información completa, pois vamos a esperar. Sí, señor Chouza.
Sí, bueno, yo un poco al hilo de lo que está diciendo mi compañera Rosa de IPR, esto me supera. Es decir, yo todo esto, de verdad, entiendo la buena fe de la propuesta, creo que será válida, no entiendo por qué unas mencionan unos sitios y otros no. A ver, en fin, sin tono mucho voy a abstener, creo que esto es digno de más estudio, es digno de más información y después que se vuelva a traer y lo hablaremos. Gracias. Sí, señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois esta proposta xa se trouxo aquí no ano 2012 polo mismo grupo municipal, daquela xa era o portavoz do señor Fariña. Nos votamos a favor, esta vez imos votar tamén a favor. Que é o que ocorre? Pois que daquela non se tuvo en conta, e agora, 5 anos despois, eu creo que Ribeira ten peor o seu patrimonio arquitectónico do que tiña daquelas. Porque, afortunadamente, ainda que moitos ribeirenses pensan que non, Ribeira ainda ten patrimonio urbano que conservar, realmente ten rincóns que son deliciosos e que están nunha situación realmente penosa e que esta zona de Ari sería unha moi boa solución. Por outra parte, estamos moi acostumados, cando vemos as fotos antiguas de Ribeira, sempre dicimos, ai, que bonito era, que estupendo era, ai, aquelo sí que era bonito, non como ahora que estragamos todo. Bueno, pois, señores, hai que deixar de chorar e entrar un pouco en acción. Temos que entrar un pouco en acción, porque temos zoas desta cidade que están realmente degradándose a pasos agigantados. Estou pensando na Plaza de Teruel, en fin, hai edificios preciosos que se están estropeando en diversas partes da cidade. Claro, estamos con isto de, bueno, os propietarios, como quedan, bueno, se non se fala ca xente, se non se fai isto, se non se promove, se non tal, pois os propietarios non saben que facer, ao final están en ruínas, temos unha serie deles, están en ruínas, están caendo, son un peligro incluso para os viandantes. Entón, eu creo que esta zona Ari, que xa se ten posto en acción en concello limítrofe como Rianxo, con moi bons resultados, polo que parece, verdad, que todos podemos ver, pois creo que sería un complemento moi importante a outras intervencións que está facendo este concello noutros ámbitos. Estou a falar no ámbito da EDUSI, estou a falar no ámbito do turismo, estou a falar no ámbito do patrimonio, das recuperacións ambientais. Por que temos abandonado isto? Eu non entendo moi ben, porque hai sempre esta prevención, a eso non tocalo. Teño a sensación de que estamos agardando a que caiga para ver se levantamos un edificio de 12 ou 13 plantas. Porque non lle vexo realmente en estas zoas, como son, por exemplo, dixen antes na Plaza de Teruel, podemos decir, como digo o señor Vilas na súa proposición, en diferentes parroquias, non lle vexo unha razón realmente que justifique esta especie de desleixo que temos con todo o noso patrimonio urbano, que dá a sensación de que Ribeira non ten historia. Non ten parte mariñeira, non ten casco antigo, parece que non temos nada, e o pouco que temos parece que non o queremos conservar. Entón, nós imos a votar a favor, e nos gustaría que todos os grupos votáramos a favor, porque vemos que é moi importante, porque depois, concello turístico, concello tal, sí, pero hai que facer algo tamén, Gracias. Bueno, vamos a ver un segundo, porque aquí se expresaron bastantes opinións sobre a influencia ou non que poda ter unha oficina de rehabilitación. Parece que se temos unha oficina de rehabilitación, pois vamos a deixar de ter casas abandonadas e as que están mal se van a arreglar. E non é así. É dicir, a oficina de rehabilitación, por exemplo, que vostede di, Rianxo, ten 30.000 euros subvencionados por parte da Xunta de Galicia, que son prácticamente o que leva o arquitecto que traballa para ali. Vale? Entonces, en función do traballo que poda facer ese arquitecto, o Concello de Rianxo, hasta donde eu sei, puxo 30.000 euros para axudar á rehabilitación das viviendas que estaban no plan. 30.000 euros. Mire, eu lle digo que este mismo mes mandei a propietarios
reparacións por enriba dos 30.000 euros. Non, pero quero decir que con 30.000 euros arreglaríamos igual unha. Por lo tanto, non é a panacea nin a solución. E o resto, as axudas da Xunta, prácticamente eu creo que salvo a concellos como o de Santiago, son escasas, pequenas, e Ribeira carece do casco histórico así reconocido que teñen muros, nolla ou que ten rianxo. A cuestión diferente é que non teñamos edificios de interés. Por lo tanto, eu que lle propoño, señor Vilas, porque usted parte de unhas negociacións que eu estou disposto a facer, e estou disposto a que me acompañe, eu o que lle pediría é, antes de aprobar algo que ten que ver con as gestións que vamos a facer, que non sabemos de que tenor é, e co personal municipal somos incapaz de levar adiante nada que se parezca a isto, e creo que o maior problema que temos en este concello é, pois, casi de levar adiante o que son a vigilancia das obras que se fan e a sanción a aquel que non cumpre. É dicir, cando un quer facer unha obra, está cerca da playa, pide todos os permisos porque por tierra, mar e aire sabe que vai a ter a denuncia de costos. E así, se lle influye outro organismo. Se está ao lado da carretera, cuidado que me ve a Xunta. Ahora, se a obra é do Concello, a ver se lle podemos meter por aí e non pedimos permiso ou pedimos arreglo de non sei que e al final pago unha casa nova. Por lo tanto, nós temos problemas ou prioridades en este momento importantes para os servicios municipales que espero poder solucionar tamén con ese personal que agora seguramente temos que recoller próximamente da lonxa. E con respecto á rehabilitación, que a mí sí me preocupa algunhas áreas e a pouca influencia que nós temos, é o que eu propoño, é facer, deixar isto agora encima da mesa, o cual habría que votar, e facer as gestións co que é a Xunta de Galicia, o Instituto Galego de Vivenda e Solo, en función de que nos diga, botar esa comunicación aos portavoces ao pleno e volverlo a traer, por si se sigue considerando de interés o tal variante. Si le parece que é así, si non. Si está conforme, usted dirá. Bueno, pois en parte estou conforme. Quero darlle as gracias ao señor Cobas por a exposición de argumentos. Creo que, debido ás intervencións dos grupos, creo que sí debería de haber leído toda a proposición. É incomprensible que non se haya leído. Entonces, quería comentar tamén que o financiamiento é o 60%. Da oficina. Pero o problema é que se usted ten unha oficina e non ten recursos para arreglar as casas, pois poderemos vender grandes foros de rehabilitación, pero cando lle preguntas cantas casas se rehabilitaron, se dirán unha, ninguna, 3 ou 5. Por iso eu le digo que eu me gustaría ter todos os datos encima da mesa, porque a mí si me pide as prioridades deste Concello nestes momentos en materia de urbanismo é arreglar algo sobre o que teñen competencias outras administracións e que os meus técnicos estén permitindo que se pagan obras ilegales ou tal, eu digo que é a miña prioridade, que todos os ciudadanos estén á mesma altura do cumprimento dos seus deberes. E vostedes saben que hoxe en día en Ribeira eso non é así. Por iso eu lle digo, unha vez que sepamos que axuda vamos a ter, que tal que cuanto, aí teñen, os grupos saben a axuda que van a ter, tanto para as casas que se pretendan rehabilitar como para ese funcionamiento desa oficina. En función de eso que decidan. Vou mostrar de acordo que a súa proposta, pero de todas formas quería incidir en que as viviendas quedan en propiedade. E iso é indiscutible. Non, as viviendas son propias de cada un, o que quero decir que para poder rehabilitar non é simplemente que o noso arquitecto diga hai que rehabilitar isto, incluso de propoñer que rehabilitación, que barrios, sino que despois o particular solicite a axuda, que ya den, os cartos vai en función dos cartos que invirte. A iso me refería. Entón, o que lle propoño é, empecemos polo punto primeiro. Sabemos unha vez que a axuda que vamos a ter, en función deso, usted sigue ca súa moción ou o que considera. Sí, parece. Entón, se lle parece aos grupos, pois facemos as gestións na que poden acompañar os grupos que o deseen ao alcalde, porque até diréis mañá, en función do que nos digan, pois vostede no próximo pleno ou cando queira reitera a súa solicitud. Parece?
pois entonces eu mañá mismo solicito o que é esa xuntanza co director do Instituto Galego de Alimentación. Dito eso, pasamos ao control de órganos de goberno. Teñen vostedes todos os decretos da alcaldía pois na Secretaría para a súa consulta. Non existen mocións de urxencia, robos eu teño que se mande limpar un espacio de cerca do Bicanso que parece que non está limpo. Mañá mismo mirarei como está e se non está mandarei no facer. Me piden as arteiras que van entre a Graña, Couso e Aviño. Hai unha parte que está en licitación por parte da Diputación, a que sale de Carreiro. Esa é miña. Desde o Colexio da Capilla hasta Vixán. Hai unha parte pola izquierda, pero como pon a que comunica coa Graña, vale, é o que se pode ir redactando o proxecto. Posteriormente os grupos decidirán se se incluye ou non en calquer plan de obra. Por lo tanto, tamén hai un espacio no río Listres, aí na xuntanza do río que parece que ten un espacio pequeno sin alambrada e tamén se mandará coñecer. Unha denuncia que tamén xa está en conocimiento do medio ambiente, que é aí en Avesadas, unha finca que bota, digamos, os árboles están arriba da beira rúa e tamén xa se tomaron as medidas oportunas para que se proceda a restaurar a información sobre a DEGE nun solo tableiro, que se trasladen os tableiros, que sea máis eficiente. Bueno, eu teño que decir aí que con a DEGE estamos hermanados, hai un espacio que creo que chega para todo. O Orrio e o cruceiro de Galicia está nunha parte principal do que é a DEGE. En estes momentos eu creo que non mo tomen a man, pero sacarlle para deixar un solo panel informativo, pois incluso os nosos bons amigos. Unha moción al respecto para que se pusieran paneles informativos. No, pero aquí o que están pedindo é que saquemos. Claro. Entonces, eu lle digo que, bueno, intentaremos amañar os que hai, que aquel espacio se utilice de outra forma, pero, bueno, non llevo a sacar os paneles de ADEGE. Señor alcalde, vostede sabe perfectamente que antes non había ningún panel, estaba a pedra esta do Teide ali na rodada de coches, se lle puxo unha plaza moi digna, que iso foi no mandato, e se puxeron 5 paneis. Pasa que o mellor común, bueno, os ADEGE poden mandarnos máis esculturas que as poñemos ali sin problema ningún, pero eu lle podo decir que tamén os da ADEGE a mí me parecería mal como ribeirense, se da plaza central me saco o cruceiro, pois direi eu, parece que estamos perdendo. Que manden máis, home, que os poñemos. Non se preocupe que aquela plaza se mellorará, pero tamén melloraremos a información de ADEGE. O siguiente, que podan xogar os nenos, o señor Edith Lampón. Estou de acordo en que todo isto está de unha forma desastrosa. O que pasa é que non logro identificar onde é porque non me puxo onde. Onde está o Polideportivo Novo subindo por arriba? O Polideportivo Novo? O de Palmeira, subindo por arriba toda aquela calle. Non. Un de Carreira, que supone é parte al río. Esa se deteriorou desta forma. Pois non se preocupe que tamén mañán terá igual que está xa ca renovación de todo o mobiliario urbano, tamén lle mandarei. O que pasa que non lle identifiquei. Hai aquí unha beira rúa para arreglar na capilla, que tamén é un paso de difícil accesibilidade. Tampouco, pois tomaremos medidas. Poñeros, bueno, aquí alguén lle puxo unha N a man, porque arregla mucho la moción, pero pide os puntos de luz e a mañar a rúa é máis a limpeza das fincas xa se fixo, se dotou de aparcamiento, ali non ten luz, porque aquela non é unha organización privada no que cando se inaugurou a empresa concesionaria do alumbrado en aquel momento, que era Jesús Fijó, puxo uns báculos provisionales. Bueno, ahora estamos pedindo os presupuestos para facer unha cousa
definitiva, porque no momento que perdeu a concesión, levou. Entonces, non hai ningún asunto máis, pero bueno, antes de levantar a sesión, teñolle que comunicar que por primeira vez... Sí, señor Ríos. Quería pedir 4 novos. Novos? Sí. Vou só citar. Que se efectúe o arranxo do reloxo de Casa do Concello. Xa estuvo aquí esta mesma semana o señor Nes Pereira, pero non é doado, non sei se queremos que cambie ese reloxo, pero bueno, unha tras outra estamos reparando. Que se coloque a bandeira da Unión Europea no balcón da Casa do Concello. Temos xa 3, como non cambiemos o xirmiño non entra a 4, pero bueno. Que se efectúe unha porta de maleza no paseo fluvial do río Sanxanás. Estamos en presupuestos que non sei se se levaron ou se levarán a esta próxima xunta local, que xa están conseguidos. E que se habilite unha marquesina para o bus en Salmón, da carrillada Carlos. Aí xa veremos como estamos de... Señor Chouque, a ver. Non me é habitual. Sí, bueno, la verdad es que no te ha pensado, pero bueno, ya que aprovecho el tema. Veña, que Suerga pasa por Valladolid. Exacto. Primero, darle las gracias por el tema de los decretos de la alcaldía, que por fin están en la página web. Los títulos, y ya sabe la obsesión que tengo con el tema de la transparencia, a ver si es capaz, por favor, también de que aparte de los títulos, se pinchen los títulos y le damos el decreto. Entonces no tendremos que venir aquí a verlos. No, eso no solo nosotros, sino... É prácticamente imposible, ocuparía moito se veo o libro de decretos, pero bueno, así estamos por lo menos se en usted lle chama a atención un título, pode consultar. Ya, pero lo digo a nivel de los ciudadanos de Valladolid, que también se ve... No, pero é casi imposible, non é por falta de transparencia. Queda aí. Que estaba comunicando que unha vez que se levante o pleno, hai unha pregunta que fai, neste caso, un ciudadano, Manuel González González, que además lo vexou por aquí, e unha vez que levante o pleno, pois dentro dese turno... Unha cuestión de orden ao respecto, señor alcalde. Esa pregunta entrou polo registro, non? E como é que os grupos non a ten? Deberíamos tela tamén, non? Porque as preguntas van dedicadas a alcaldía, a resposta é por a alcaldía, pois... Que conste que a mí parece estupendo, que se use, estou de acordo, pero... En todo caso... Nós só estamos a cegas, non sabemos de que vai a pregunta, ni sabemos nada. Bueno, vamos a saber dentro de un rato. Pero en todo caso... Pero po futuro... Seguramente é un erro. Non, po futuro ten que estar. Porque eu pensei que tiña conocimiento, porque é normal, igual que os robos e preguntas teñen conocimiento, pois como é a primeira vez, pois seguramente é un fallo que non se volverá a ocorrer. Por lo tanto, levantamos a sesión e o señor González González, se quer responder por 3 minutos a súa pregunta, pois vai a poder facer. Muchas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. En nombre de Marea Ribeira e como portavoz dos veciños que estamos sufrindo as consecuencias da mala gestión da Garda Ribeira, que está producindo moitos inconvenientes, en nombre deles expoño o seguinte. Levamos máis de 15 meses un período de probas da nova depuradora do saneamento no noso concello e non se ha visto a solución aos cheiros que fan a vida das veciñas e veciños unha tortura. Deses 15 meses, os últimos 9 cambiaron profundamente as nosas vidas. Pasamos de respirar a brisa mariña a respirar o cheiro da merda de todo o concello e respirar as emanacións tóxicas que proceden das instalacións das depuradoras. Pasamos de vivir nun sitio privilexiado a vivir nun lugar que só pensamos en escapar. Unha obra mal feita ou mal deseñada, unha empresa que non ten quen a fiscalice, un responsable político que non parece preocuparlle os problemas da veciñanza, que non teñen a deferencia de sentarse coas afectadas voluntariamente, son os causantes de todo este malestar. En canto lles preguntamos cando van a arrancar isto, responden que están traballando nisto. Mas os cheiros continúan e cada día fanse máis insoportáveis vivir aquí. Por lo tanto, acolléndonos ao artículo 7.5 do Reglamento Orgánico de Participación Cidadán do Concello de Ribeira, e dada a gravidade e o interés municipal deste asunto, solicitamos facer a seguinte pregunta no vindeiro pleno do mes de abril.
tal se retrasou para o mes de maio. Señor alcalde, seguramente vostede pode respirar e dormir polas noites tranquilamente, porque onde vive non lle chegan os cheiros da edad, nin as súas emanacións de gases tóxicos. Pero a estas alturas xa ten que ser consciente do que estamos a sufrir moitas das súas conciudadanas. Por iso lle pedimos que poña todo o seu empeño en solucionar este problema o antes posible. Ou pensa vostede o mesmo que alguna persona que di que non hai problemas e que só temos a pan de notoriedade, que vai nos facer sufrir o que queda de período de prova? Vai vostede seguir tentando a sorte e arriscarse que nos volvan a multar dende a Comunidade Europea ou que nos volvan a denunciar os bateiros? Queremos lembrarlle, señor Ruiz, que estas multas asimos a pagar nós, non vostede. E obras concretas se teñen feito para eliminar os cheiros. Canto costaron e canto máis nos vai a costar todos estes arreglos que están previstos facer, entre outras, as recomendadas según o informe de PISA. Moitas gracias, señor. Gracias, señor González. Vamos a ver, o retraso de abril é porque o noso reglamento o que lle digo na presentación das preguntas por parte de colectivos ou ciudadanos están suxetos aos mesmos plazos que os grupos políticos. Por lo tanto, unha vez que se convoca o pleno, se a pregunta non chegou, non se mete nese pleno, se mete no seguinte, como é o caso. Aquí hai dúas cuestións diferentes. Unha é o que é a depuración. Ribeira non contaba con ningún tipo de depuración, contaba, digamos, con tratamento primario, unha decantadora, o cual fixo que, evidentemente, non cumplira a normativa europea, e iso fixo que Ribeira, como outros lugares onde non tiña esa depuración correctamente, fora incluído dentro de eses lugares que non cumplían a normativa europea e, polo tanto, a posible sanción de Europa ao Estado español. Dito eso, precisamente, o que se fixo foi aprobar dúas depuradoras, a de Cobruguedo, a depuradora neste caso situada en Couso, que volvo a recordar que é a obra máis importante, tanto cualitativo como cuantitativamente da nosa historia. Estamos falando en todos os conceptos encima dos 20 e tantos millóns de euros, que nestes momentos está a funcionar. É dicir, a depuración funciona en Corrubedo e a depuración funciona en Couso. Que é o que está a dar problemas? En este caso, o que está a dar problemas, digamos, é aquel traslado de os residuos polos bombeos hasta chegar a Couso. Donde empeza a dalos? Básicamente no que é o primer bombeo, o bombeo do Touro, e iso vaise incrementando sobre todo no que é o lugar o tanque de Areeiro. Nos, o Concello encargou un informe, en ese informe, básicamente, pois, decía que algún residuo industrial que non foi conectado podía ser a causa principal de eses malos olores e, pois, a través de a comisión de seguimiento na que participa o Concello, que se nos integrou, hai unha comisión de seguimiento que participa o Concello con Aguas de Galicia e con Aquaes, porque eu quero recordar que a obra a financia Aquaes, o proxecto o fixo Aguas de Galicia e o Concello aquí neste caso, pois todavía non quita nada, é dicir, no momento que esa obra este correctamente, que a vai a recibir é a Xunta de Galicia e non o Concello. Bueno, hai unha comisión de seguimiento, hai outra comisión de seguimiento no que participan todos os grupos políticos municipales e participan os veciños de Areeiros, donde se lle está dando absolutamente conta do que foron ese informe de TISA. En base a ese informe de TISA, o que se fixo, que xa podría ver, é a conexión de algunha empresa que estaba, digamos, indo ao vertido doméstico. En estes momentos eu lle podo decir que a maioría de esos cheiros desaparecen, o cual non quer decir que non exista todavía inconvenientes ou cheiros, porque hai outra serie de cuestións que tamén están influindo. É dicir, está influindo un rebose posible de industrial do que se nos dou conta que pode chegar en algún caso
ao que é o doméstico, está influindo a entrada de agua do mar, humidade, que tamén incrementa por a falta de oxígeno eses olores, e tamén aí o Concello pois xa aprobou unha serie de obras no que son os tramos que lle corresponden. Vale? A partir de aí, dentro de o resto de problemáticas, que é o que están notando? Que prácticamente esos olores teñen que ver cos bombeos. Os bombeos están no punto alto, o que fan esos sifóns é que aí recollen o aire, e o aire sale por aí e eso vai eliminando os olores. Que ocorre aquí? Que pola presión, pois, o que están aconsellando é facer outros sifóns a maiores para que esa, digamos, función que está nestes momentos non sendo adecuada, ao ter máis puntos, pois vai a ver. E por último, se nos dou conta a todos os grupos e aos veciños de que, aparte de todas estas medidas, como alguna que se fixo sobre lugares para que non salga, digamos, o aire, pois está facéndose o proxecto, se fixeron unha serie de propostas por parte de Aquaes que van en función de como funcionen no futuro, van a facer que ese sistema de desodorización que se vai a facer novo ou diferente ao actual na zona de areeiros teña que ser máis intenso ou non. Situación a que saben os vecinos, os olores vanse a reducir drásticamente, pero a garantía, digamos, total que se nos dá a todos os grupos políticos da corporación como aos veciños é que se solucionarán, como aquí se lle dixo, unha obra posterior, coa cual o compromiso era tela feito antes do verán que ven. Entonces, en ese momento, a exigencia do 100% de olores debía estar solucionados. Ahora, pues gracias a Deus, estamos en probas, esa proba, digamos, ou a non recollida da infraestructura pola Xunta vais a retrasar hasta que definitivamente esa obra non teña problema ni para os vecinos ni para o Concello, que ao final somos os destinatarios últimos. E se a obra non se dá ao 100%, pois evidentemente vamos a seguir do lado dos vecinos, vamos a seguir intentando que se solucione e non vamos a recoller esa obra. Pero que con eso esté pois solucionado o que é os problemas e contestada a súa pregunta. Non está contestada. Non está contestada. Non está contestada como usted quer que lle conteste, porque non sabemos os gastos que as outras administracións está gastando. Eu podo decir, pois, por exemplo, canto presupuestou a empresa ou canto está gastando o Concello nas súas obras, pero as que está facendo Aquaes non temos a constancia deso. Se dou unha previsión nesa comisión de investigación de obras, de investigación non de seguimiento, de obras que están facendo, pero que eu non lle podo respostar por non ser de, digamos, de competencia ni conocimiento municipal. Si non teña a menor duda que lle contestaría. Por eso lle digo que en base aos conocimientos que temos, así que respondemos. Así que moitas gracias a todos e agora sí que estamos por rematar o que é.